esta xornada de Montes, Territorio e Paisaxe que se produce xa na secuencia de outra que celebramos o ano pasado, tamén cos mesmos organizadores, tamén a cargo da sección de Patrimonio do Consello da Cultura Galega. Falarán en primeiro lugar Perfecto Saavedra, en segundo lugar Iago Seara, segue despois Rebeca Blanco e pecharei eu con unhas breves palabras da sesión inaugural. Entón, xa para non perder moito tempo na presentación de cada un, saiban que esta é a orde de intervención. Dou a palabra ao primeiro, que é Perfecto Saavedra. Bueno, bons días. Escoitas, sí. Bueno, fai ora xustamente un ano organizamos aquí unha xornada sobre a traxectoria dos montes comunais galegos, a súa consideración como recurso productivo, ambiental, paisaxístico e de calquera outro tipo, non? Esas xornadas convocaron a bastante xente, creo que resultaron interesantes sobre todo polos debates e polos axentes que participaron aquí, como representantes, a parte de expertos no estudio dos montes, pois representantes das comunidades veciñais, etc. Pero o ano pasado estuveron centradas fundamentalmente no que é a historia dos montes e o seu uso productivo ou de calquera outro tipo, non? As boas prácticas e prácticas non tan boas no que é a xestión e aproveitamento dos montes comunais, non? Estas xornadas que abrimos hoxe, pois en parte ou en boa medida son continuación das anteriores, pero fundamentalmente céntranse máis no que é o territorio e no que é a paisaxe, inda que non só, porque tamén hai algunhas conferencias mañá especialmente sobre aspectos, digamos que de aspectos relativos ao que se pode facer ou que haberá que facer cos montes, non? Pero, bueno, é ben sabido, en todo caso, que os montes inda hoxe forman unha parte sustancial do territorio galego e, ademais do seu valor, digamos que productivo desde o punto de vista económico, no sentido clásico, non? Acollen un patrimonio moi importante de tipo arqueolóxico, como veremos, de tipo paisaxístico, de tipo inmaterial, non? Caso, por exemplo, da toponimia ou de outros valores simbólicos ou espirituais que teñen, pois especialmente para os veciños ou tamén para os estudiosos, non? Entonces, as xornadas están orientadas fundamentalmente a isto, non? Ben sabido tamén que nos últimos 50, 60 anos, pois rompeuse a simbiose que había entre o monte e a labranza, fruto dos cambios que houve no sistema agropecuario, na despoboación, no abandono, etc. Entón, as situacións hoxe son moi variadas, non? Hai casos de abandono casi completo ou completo, casos de aproveitamento forestal ou de outro tipo, non? E tamén hai unha variedade no que toca a xestión, porque son moitos os axentes ou varios axentes que interveñen neste aspecto no que é o diseño do territorio, non? Están as propias comunidades veciñais, parroquiais, están os poderes públicos, ben sexan concellos, ben sexa a Xunta de Galicia, ben sexan outras instancias, está, ao final, a propia sociedade, non? Que digamos que ten dereito, non? O dereito de usufruto ou de aproveitamento do que é a paisaxe e outros aspectos patrimoniais que van unidos aos montes, non? Entonces, estas xornadas orientanse neste aspecto, non? É dicir, os montes como parte fundamental do territorio, como da paisaxe e como espazos sin os cuales é imposible entender, non? Pois o que é a organización do territorio ou incluso o que é a revitalización do mundo rural, non? Se que é posible. Esta orientación das xornadas é globalmente neste aspecto, non? Iago Seara puntualizará máis despois algunhas cuestións referidas ao territorio e ao territorio e ao patrimonio, non? Eu, pola miña parte, ditas estas xeralidades, non? O que quero é agradecer ao Consello da Cultura, non? Que acollese estas xornadas, que as acollese, que as organizase realmente, non? Que sostuvese a súa presidenta que nos acompaña hoxe, ainda que con algo facendo un esforzo, non? Por algo percance,
evidente, non? E a todos os ponentes, non? Que aceptaron o convite, e tamén ao público, non? Que asistente, que, vamos, que para o que están destinadas as jornadas, sin público, pois non tería sentido facelas, non? É nada máis. Gracias. Moitas gracias. Co permiso da presidenta do Consello de Cultura Galega, eu penso que fixo moi ben a explicación da intención destas xornadas dentro dun contexto máis amplo do Consello de Cultura Galega, e creo que non engadiría nada máis eu, porque non teño máis ideas que expresar en coincidencia con Pejerto. Por lo tanto, paso a palabra a que a presidenta administre hacia Rebeca, non? Bueno, pola miña banda, por suposto, agradecer unha vez máis o Consello permitirnos facer este tipo de xornadas que non solamente se entenden como un lugar no que falar sobre diferentes aspectos, neste caso montes, territorio e paisaxe, senón tamén para xerar espacios de debate, de discusión, e un pouco así están concebidas as xornadas acollendo unha serie de mesas redondas e de debates posteriores. Xa comentou Pejerto que estas xornadas dan continuidade a outras que houve ano pasado, máis centradas na xestión do monte comunal, pero sí que en algún momento comentamos que algúns aspectos quedaron naquel momento no aire e que era importante incidir sobre eles. Un deles xa o comentou el, que a relación do monte co patrimonio, a relación do monte como lugar no que hai outros patrimonios tanto arqueolóxicos como arquitectónicos, como históricos, como identitarios, etc. Pero eu iría un punto máis alá, pensando un pouco, supongo que na idea de Iago de concebir estas xornadas incluindo a parte territorial e a parte paisaxística, entendendo o monte precisamente como patrimonio, non como soporte do patrimonio, sino como patrimonio identitario da sociedade galega. Por iso, creo que estas jornadas son un broche importante para o que xa se comenzou o ano pasado. Pola miña banda, tampouco queremos estender a presentación, porque senón logo vámonos ampliando coas diferentes intervencións e importanos moito, como vos decía antes, a parte do debate, a parte na que interactuemos cos asistentes, pero sí comentar como peche, bueno, darlle un pouco as gracias tanto a Pejerto como a Iago, un pouco porque Pejerto non o comentou, pero en parte estas jornadas teñen sentido dentro do proxecto do Mineco que el dirixe, que se denomina, vou ler porque non o sei de memoria, o Monte Comunal en Galicia, dende comenzos da Idade Moderna á actualidade, do soporte a un vello complexo agrario, a recurso medioambiental e patrimonio paisaxístico, que en parte axudan tamén a realizar estas jornadas. Entón, bueno, a idea era dar continuidade a isto no marco deste proxecto, polo tanto, agradecer os dous a súa realización, a súa implicación e un ano máis a realizar este tipo de actuacións que dan un pouco sentido a nosa labor dentro do Consello. E moitas gracias pola vosa asistencia e, por favor, animadevos na parte do debate da reflexión final. Gracias, Presidenta. Ben, como dixen, eu vou ser tamén moi breve, temos aí uns minutiños antes de que poida subir o primeiro poñente ás 10 da mañá, como estaba previsto, para iniciar a xornada sin acumular máis atrasos, e eu quería situalas tamén dentro dun contexto a que se referiron eles e que se referiu tamén Iago na súa intervención, non? Porque cando falamos do monte, no Consello ten habido outras oportunidades, outras actividades programadas en relación co monte. Unhas veces, efectivamente, como un factor de estructuración territorial, as anteriores a estas tamén focalizando no patrimonio. Estou de acordo co que di Rebeca, non solamente como soporte do patrimonio, sino como patrimonio en sí mesmo, patrimonio material e inmaterial, sempre atendendo no patrimonio, desde o punto de vista do Consello, de maneira moi explícita e moi interesada, que esas dúas vías do patrimonio non son compartimentos estancos, sino que unha está relacionada coa outra, pero debe ter a nosa atención sempre.
Ou tamén, por desgraza, o monte como pasto da devastación dos incendios que ten vido aquí en distintas ocasións e con distinto tipo de actividades. Debo decir que sempre que programamos actividades en relación co monte, foron actividades que tiveron moito público asistente, moito público participante, non somente o público que asiste en presencia aquí, que sempre adquiriu un número moi importante, rondando ou superando o máximo do que cabe na sala, senón tamén os que nos seguen en directo vía streaming ou os que despois poden descargar todas as intervencións que quedan gravadas para posteriores ocasións de consulta. Ese interese que o Consello ten no monte como algo fundamental dentro da nosa cultura, polo visto, un interese compartido e está ben que así sexa. Ten tamén outro aspecto que me gustaría salientar e esa relación con o grupo de investigación, porque, claro, nós facemos investigación básica ou investigación aplicada nos nosos proxectos de investigación universitarios, pero un proxecto de investigación, en definitiva, ten que servir para que avance o coñecemento para algo e para alguén. Entón, gustaríame salientar que esta casa está aberta para que se podan trasladar á sociedade resultados ou proxectos de investigación e que se poida divulgar desde aquí, por distintas formas que nós temos ao vosso dispor, os avances do coñecemento que se producen nos proxectos de investigación ou a relación coas persoas que participan nos proxectos de investigación e que teñen sempre novos puntos de vista, novas informacións, novos datos, novos enfoques que poden contribuir ao debate. E o terceiro que quería salientar é que forma parte tamén da esencia do Consello da Cultura Galega desde o inicio romper a barreira entre as dúas culturas. É dicir, non se pode entender cultura só como creación artística ou como cultura humanística. Sempre hai que romper esa barreira. E estas xornadas son tamén a prova de que esa barreira se rompe por completo. Aquí vais a falar de patrimonio material e inmaterial por parte de persoas que teñen ópticas diferentes e disciplinas diferentes que non sempre son de cultura humanística. Por tanto, cadra moi ben dentro da nosa programación xornadas como a presente e eu agradezolle a sección de Patrimonio e Bens Culturais que leras adiante este tipo de xornadas. Naturalmente, agradezolle tamén as persoas que coordinaron as xornadas anteriores e tamén estas e, por suposto, os que van a actuar como conferenciantes, como participantes, ponentes desde esta mesa e o público. E remato coas minhas palabras de Rebeca. Nós concebimos esas actividades como un foro de opinión, de intercambio, de debate. É importante aquilo de bo e de interesante que teñan que dicir os que falan desde a mesa, pero é igualmente importante o de bo e interesante que poida recibir eles desde o público, que son sempre persoas que teñen formación e intereses compartidos e que poden achegar moito o seu punto de vista diferente, coa súa pluralidade de posicións, cos seus intereses non sempre idénticos, intereses persoais, refírome a un debate que ten que ser necesariamente comunitario, que ten que ser plural, que ten que ser feito con vínculos de moi diferentes foras. Nada máis, esperamos que teñan unhas xornadas que sexan satisfactorias para vostedes, naturalmente ainda esperamos máis que xornadas sexan satisfactorias para todos nós e queda aberta esta xornada sobre montes, territorios e paisaxe. Ben, vou presentalo eu, pero pois eu sento-me. Si, non, pero pois unha vez que presente, sento-me e eu. Ben, se ten un vídeo. Ten que manipulalo o botón.
Vamos comenzar entonces as actividades con a conferencia do profesor Felipe Criado sobre os Montes Galegos, unha lectura arqueolóxica. Para moitas persoas aquí presentes non é necesario que eu faga alusións ao currículum del, pero quizá para algún así. En todo caso, estas alusións teñen que ser moi breves, porque o currículum de Felipe Criado é moi dilatado, ou sea, moi intenso. Entonces, direi que é profesor de investigación no Consello Superior de Investigación de Investigacións Científicas. Antes foi profesor na Facultade de Xeografía e Historia, onde coincidimos como compañeiros durante uns anos. Ademais, director do INCIPIT, o Instituto de Ciencias do Patrimonio, que existe como institución, ainda que está pendiente a construción da sede, que será aquí en Santiago, pero creo que está o diseño feito e todo, só falta o diñeiro, pero a crise que nos abatiu, pois, afectou tamén a isto, Pero, bueno, entre as súas actividades de xestión e de investigación, a veces é imposible separar, ter coordinado a área de humanidades do CSIC, de ser asesor ministerial en diversas áreas, presidente da Asociación Arqueolóxica Europea, o primeiro español que ocupa ese cargo, director a nivel europeo ou a nivel americano, todos como tal, asesor, membro de comités que diseñaron políticas ou investigacións fundamentalmente relacionadas ou sempre relacionadas co que é a cuestión do patrimonio, logo ten unha amplísima obra de publicacións, libros, artigos, etc. É director tamén dun grupo de investigación moi numeroso vinculado ao INCIPIT, que se fixeron moitas tesis. Está aquí por todo isto, pero fundamentalmente foi convidado por desarrollar unha línea de investigación xa desde o 91, pero despois consolidando territorio desde o punto de vista tamén cultural, o territorio visto como un todo, desde o punto de vista paisaxe, dos restos ou do valor que ten a nivel simbólico, a nivel espiritual, pois coa forma de interpretar a sociedade, na que están na que está ese patrimonio. De modo que eu agradecelle moito que aceptase participar nestas xornadas e doulle a palabra aclarando ás 13, esperemos que se se respetan os tempos non haberá problema para ter unha hora de debate. Entonces, para non alargar as sesións, deixaremos as preguntas para o final, o sea, preguntas e intervencións e non ao final de cada conferencia, porque isto probablemente leva a entorpecer, vamos a alargar demasiado ou a retrasar o programa. Gracias. Gracias, Pejerto, gracias pola introdución, por estas verbas e gracias, sobre todo, pola oportunidade de estar aquí, que agradezo fondamente aos organizadores das xornadas, Pejerto Saavedra e Iago Seara, e agradezo, sin dúbida, ao Consello e a súa sección de Patrimonio. Primeiro, porque, efectivamente, xa resultaran moi interesantes as xornadas do ano pasado, que seguín como ouvinte, como público participante, e sobre todo porque é un tema de indudable importancia que vou contemplar desde perspectivas moi diferentes. A perspectiva que eu quero se traer aquí é unha perspectiva desde a arqueoloxía, desde unha arqueoloxía entendida como estudio das materialidades do pasado ou incluso do presente. Así que non podo menos que agradecer precisamente o que tiveran contado que a miña posible aportación nestas jornadas e non podía, evidentemente, rexeitar a proposta. Teresa, podo falar de pé? Ou perdes a señal de audio ou algo parecido?
Si me parece que sí, que non... Non, deixa. Se o fago aquí, creo que se me escoita ben. Seguro. É que prefiro falar de pé por varias razóns prácticas. Entre outras cosas, me parece que é máis dinámico. Bueno, teño unha serie de contidos importantes que, grosso modo, son estes, pero non vou a parar nesto. Prefiro traballar cos contidos de outra forma. Realmente a aportación que tento de facer aquí pretende explicar como esta imaxe é unha imaxe dunha fraga galega, xunto con esta outra imaxe é unha imaxe dun labradío galego encharcado polas choivas do inverno. Estas dúas imaxes explican esta outra. Esta outra é unha imaxe do tremendo patrimonio arqueolóxico que temos nas zonas de monte. E, a súa vez, esta imaxe fai máis problemática, máis preocupante esta ou esta outra. É dicir, imaxes que nos mostran como o monte está a perder o seu significado patrimonial e esa perda está a provocar que o contenedor excepcional de patrimonio que é o Monte Galego, esa sería a primeira idea importante desta intervención, non só forneza el mesmo, sino que, por lo tanto, forneza tamén o patrimonio que está nese monte. Desde outro punto de vista, con un pequeno xogo de mans, que non demasia, podría explicar ou anticipar o contido desta charla. O que quero nesta charla é mostrar como, sempre fago xugando cas mans, como unha das cousas que a arqueoloxía nos ensina sobre a paisaxe galega é como temos pasados dunha paisaxe que era así, unha paisaxe cultural que era así, a unha paisaxe cultural que era así, para chegar agora a unha paisaxe cultural que é así e que se está transformando en unha paisaxe cultural que é así. Estas 4 formas, convexa, cóncava, plana e vertical, son precisamente as formas que eu quero tratar nesta charla facendo unha arqueoloxía do monte. Como digo, a primeira idea esencial é que o monte galego é un contenedor excepcional de patrimonio arqueolóxico. Non podemos cuantificar canto patrimonio arqueolóxico, que porcentaxe de patrimonio arqueolóxico está no monte. Igual que non podemos cuantificar canto patrimonio cultural, canto patrimonio intangible, inmaterial, está vencellado co monte. Pero a mirar de parte das mámoas, casi todos os nosos petroglifos, e unha chea de xacementos arqueolóxicos que os técnicos chamamos invisibles porque non se ven a simple vista na actualidade, están fundamentalmente en terreno de monte. E isto non é sollo, porque históricamente, isto é un segundo dato que é importante, isto non é sollo porque históricamente o monte teña sido seguramente o 60 ou incluso o 70% da superficie total de Galicia. Non é só por isto, é polo sentido histórico e cultural que o monte tivo. Vamos a abundar un pouco nesta imaxe. Por exemplo, este é un mapa de distribución de mámoas, de túmulos megalíticos da época neolítica, desde finales do quinto milenio antes de Cristo hasta moi inicios do terceiro milenio antes de Cristo. Os 100 e pico túmulos, mámoas, que aparecen aquí reflexados, están todos eles en zonas de monte. Hai apenas 3 ou 4 que estarían en zonas de val, zonas de labradío e demais. Isto é unha imaxe xenérica, dominante. Podemos aproximar desde outra... Bueno, traía para mostrar isto un vídeo que espero que sí, aí funciona. O vídeo fai referencia, é un vídeo precisamente sobre como se configura a paisaxe megalítica do Barbanza, como se construye unha paisaxe monumental fai case 6.000 anos, pero realmente non traio aquí o vídeo para mostrarlo como tal, que por outra banda un vídeo está disponible. Podemos baixar a voz, porque a realidade é que non... Bueno, de feito non hai voz. É só a imaxe. Aproveito o vídeo. O baixo aquí, claro. Subo un pouco, porque... Aproveito o vídeo para mostrar precisamente o tipo de paisaxe no que neste caso se ubican as mámoas. Aí facemos unha aproximación aos chans de Barbanza no interior da península, enseguida vade saber
unha vista de como a mirande parte deste patrimonio arqueolóxico se localizan zonas que claramente todo o mundo identifica hoxe como zonas de monte. E despois xa paro o vídeo, porque o vídeo vai por outra cousa que non é a temática de hoxe, non é como digo, é un estudo de como se configura unha paisaxe monumental baseada na primeira arquitectura monumental que aparece nesta parte do mundo, e en xeral aparece na Europa Atlántica. Aí o vedes o tipo de relación que teñen as mámoas directamente ubicadas, emplazadas sobre zona de monte e a carón moitas veces de zonas de labradío, de pequenos vales. Bueno, vou deixar aquí. Aunque a música a estas horas da mañá case invita a seguir, non? Para ver se lle damos un poquinho de ritmo ás cousas. Pero isto que estaba comentando mostra algo que desde a arqueoloxía de paisaxe que estamos facendo nós, e cando falo en plural é que non me refiro a mí mesmo, non un plural majestático, sino a toda a xente que temos traballado en grupo desde fai moitos anos, e esa xente, por exemplo, incluye a Rebeca Blanco, aquí presente. Isto levounos a unha consecuencia, a un modelo de poboamento prehistórico que é facilmente reseñable con ese gráfico que tedes na esquerda da pantalla. Se facedes unha transepta xeográfica que corte zonas de altura, de serranía, simplemente altas, e zonas de val, temos unha gradación tremendamente interesante, porque xacementos anteriores ao primeiro milenio antes de Cristo, e incluso, hasta podríamos decir máis, anteriores realmente ao 500 antes de Cristo, están sobre todo nas zonas altas, nas zonas que teñen máis tarde derivado como zonas de monte. Mentras que é sobre todo a partires da segunda idade do ferro, é dicir, grosso modo, a partires do 500 antes de Cristo, que nas zonas baixas desas transeptas xeográficas empezan a ver unha densidade de xacementos maior. Neste caso, o que vedes é precisamente a diferencia entre un castro da primeira idade do ferro, todavía do 800, do 700 antes de Cristo, e a ubicación típica de un castro máis tardío, da segunda idade do ferro. Ben, vou mostrar isto con outro exemplo. Neste caso, voume ao concello de Toques, que é unha zona que coñecemos con bastante exhaustividade, nunca se termina de coñecer todo en arqueoloxía por as razóns obvias que constituyen o rexistro arqueolóxico, pero temos un coñecemento global do patrimonio arqueolóxico do concello de Toques que nos permite facer o que vos vou a mostrar, uns mapas diacrónicos de distribución de xacemento. Este fenómeno que estou a falar de que hasta un momento moi avanzado da protohistoria, hasta o 500 antes de Cristo, a meirande parte dos sitios se concentraban nas zonas que despois pasan a ser monte, nos dá unha imaxe que é unha imaxe inversa do que está a pasar na actualidade. Oxe, se nos subimos a calquera outeiro, o que vemos precisamente é o contrario, como as zonas de labradío, de ocupación intensiva e a densidade de poboamento está a ocurrir sobre todo nas zonas baixas do territorio. E esas zonas están ceñidas por áreas de monte. Precisamente para mostrar esta secuencia de mapas, parto desta primeira imaxe que é a cartografía dos núcleos de población tradicionales. Mas vou volver despois. Pero frente a eso, fixadevos... A ver, vamos por aquí. Frente a eso, fixadevos... Millor dito, a carón deso, fixadevos onde están os castros da Idade do Ferro e fixadevos como estes castros están aínda en grande medida reproducindo efectivamente o modelo de poboamento tradicional, pero frente a eso, fixadevos que pasa cando nos pasamos ao mapa de monumentos megalíticos de mámoas, que de repente están nas zonas, podríamos decir, desde o punto de vista do mundo castrexo, do mundo tradicional, periféricas, e son onde se concentran fundamentalmente. Vou mostrar de outra forma. Este é un mapa de
de xacementos arqueolóxicos completo que temos no noso grupo de investigación registrado para o Concello de Toques. Aí están todos xuntos. Os castros son os círculos. Hai varios xacementos medievales importantes tamén, porque eses xacementos medievales están anticipando o que a mellor sodes capaces de ver aquí, que sobre o mapa de puntos negros, que son os xacementos arqueolóxicos, aparece unha trama de puntos roxos, que son as aldeas e os núcleos de poboamento tradicional. Fixadevos de feito como esas aldeas están a encher as zonas que están empezando a ser ocupadas primeiro polo mundo castrexo, máis tarde polo mundo román, máis tarde polo mundo medieval. Pero esas aldeas, en cambio, deixan fora delas todo o que era o espacio dominante de asentamento de mámoas, de petrolífos, de xacementos neolíticos e da Edade do Bronce, etc. Vamos a ver por que ocurre isto. Bueno, estas imaxes registran algúns dos usos predominantes que ten o monte en Galicia. Eu penso que precisamente o tipo de público que estades nesta xa non é preciso explicarvos que a categoría monte non significa inculto, non significa abandonado, sino que a categoría, o nome monte en galego é un concepto cultural que fai referencia a un tipo de uso moi concreto, que é un uso de carácter extensivo, pero un uso que ten concentrado unha porcentaxe importante da capacidade de traballo total das familias e das unidades domésticas campesinas. Posiblemente nesta sala non é necesario facer esta precisión, que, sin embargo, en xeral é necesario facer porque o común da xente sigue a vencellar o termo monte en galego ou en castelán co inculto, co abandonado, co silvestre, etc., etc. Pero non, o monte en Galicia era todo o contrario. Era un sistema de aproveitamento da terra que fundamentalmente baseábase na que eu plantexaría, algún día habría que recoller firmas para convertir na planta nacional galega, que é o toxo. O toxo, que esténdese precisamente polas grandes superficies de monte hasta o punto de que incluso se cultivaba, se sementaba no monte, dá a base para diferentes tipos de aproveitamento agrarios, entre os cales o máis importante eran as estivadas, as cavas de roza, é dicir, a tala e quema do toxo para que o enriquecimento provocado polas cinzas do toxo poder producir rozas de cultivos de cereal, colleitas de cereal de inverno, fundamentalmente centeno ou incluso trigo do monte, que é o que tede representado aquí históricamente, un tipo de uso. Podíamos falar un pouco delo, pero non vou estender. Un tipo de uso que teóricamente xa ten desaparecido. Ao lado deso, o monte ten soportado unha cabaña na gandeira moi importante. Cabana precisamente que se entende porque cando os terrenos que se empregaban como estivadas eran abandonados un ano, ao sumo 2 anos despois do seu primeiro cultivo, empezábase a recuperar, antes de que empezase a crecer o toxo, empezábase a recuperar un manto de gramíneas que aportaba un pasto de grande calidade para o gando. O monte, non vou estender moito máis, porque hai que ir collendo e a máis volverá a ver seguramente aportacións nestas jornadas que traballarán o tema. O monte, ao final, é realmente un sistema de aproveitamento do chan que é tremendamente sistémico, que está tremendamente integrado, é dicir, se complementan entre sí, equilibran entre sí absolutamente todas as diferentes actividades que se poden facer en el. O monte, tradicionalmente, no que é un mundo bello sistema agrario galego, xa que nos ensinou a evocar Buller, non era, por outra parte, un terreno simplemente afastado do que pasaba na familia. Todo o contrario, era unha parte complementaria do que ocurría nos vals. Antes facía os xogos de mans. Esta forma é realmente a expresión do que chamamos, creo que posiblemente
a primeira persona que mellor utilizou este termo me parece que foi o Díaz Fierros, o que chamamos unha paisaxe cóncava. A paisaxe galega tradicional é unha paisaxe cóncava. É unha paisaxe, ustedes representan en cada uno deses gráficos, donde na aldea ocupa o val e ao redor dela se asentan as terras de labradío de cultivo extensivo e as aldeas están cinguidas por un cinturón de bosque e, sobre todo, de monte que está fornecendo, que está aportando unha elementos básicos para o mantenimento das unidades domésticas campesinas. En primeiro lugar, está aportando esa base territorial para o gando extensivo, está aportando a base territorial para as estivadas, pero tamén está aportando unha cousa básica que é precisamente o toxo. O toxo co que se fai o estrume que permite manter en aproveitamento intensivo o labradío. Non pode haber en Galiza, antes da introdución dos abonos orgánicos, non pode haber. E esta é outra idea importante para entender por que o monte entón pasa o que lle pasa en termos do patrimonio arqueolóxico. Aquí chegamos a outra idea importante que quero recalcar. Non pode haber unha ocupación intensiva, unha agricultura permanente en Galicia antes da entrada dos abonos minerais, dos abonos industriais, se non se dispón de estrume. É dicir, se non se dispón de un xeito de compensar os nutrientes que o cultivo sistemático colle do chan e non volven a él, e, polo tanto, hai que aportarllos. E para producir o estrume na cultura tradicional histórica galega, o xeito como se fai é xuntando o toxo cos detritus do ganado, fundamentalmente do ganado vacuno. Hai estadísticas que falan moi ben desto. Por exemplo, a porcentaxe que me refería antes de que 2/3 partes do territorio total son monte, só apenas unha terceira parte é labradío, unha estadística que ben coñecido por xeógrafos, pola xeografía desde creo que os anos 70 ou finales dos anos 70, se pode explicar, por exemplo, por esta relación entre toxo, estrume e labradío. Cando se podían facer estudos que agora xa non se poden facer porque os sistemas agrarios cambiaron, tecnologizáronse, entón xa non se poden estudar en directo a través da etnografía como funcionaban os sistemas agrarios tradicionales. Ainda se pode facer a través da memoria histórica ou a través da memoria oral. De feito, se falades con xente, patróns, con xente bella que coñeza eso, vos vai a decir, vos vai a aportar datos no que, por exemplo, os descubrirán que por cada unidade de terreno que se emprega para sementar millo é preciso dispor dunha cantidad de terreno 2 veces superior para sementar o toxo que produce o estrume para manter ese campo en produción constante de millo. E isto, bueno, os datos cambian según o tipo de terreno, o tipo de produto que estemos a plantar no labradío, pero, grosso modo, establecen sempre unha relación de 2:1, de 2 unidades de terra de monte, de extensivo, por cada unidade de terra que empregamos no labradío. Fai varios anos, cando empecé a estudar isto, bueno, fai moitos anos, cando empecé a estudar isto, decateime dun tema que chamoume en ese sentido claramente a atención. Daquela, me parece que os historiadores modernos dos que eu sacara os datos aínda non se decataran delo. Chamoume a atención que cando empezas a estenderse durante o século XVII o primeiro millo en Galicia, fundamentalmente polas zonas baixas, polas rías baixas e aledaños, ao mesmo tempo decrecían, se veían nas gráficas de produción de trigo, que se decrecía casi radicalmente a produción de trigo que procedía precisamente do monte. A relación que establecín inmediatamente, a conxetura que establecín inmediatamente é que o que estaba a ocurrir aí precisamente é que ca introdución do millo, que é un cereal tremendamente productivo
de grandes capacidades, o millo convértese nun obxectivo de produción estratégica, pero o millo demanda un solo moi enriquecido en nutrientes, co cal tira moito máis da necesidade de estrume. A conjetura que me fixen en aquel momento foi que o que seguramente pasa é que as unidades domésticas campesiñas nun certo momento, cando queren priorizar o cultivo do millo, decátanse de que é millor non seguir queimando o toxo no monte para producir trigo de monte, senón o gardan para producir o estrume que permita enriquecer as leiras nas que se está a sementar realmente o millo. Me parece que despois hai, creo que algún Pejerto poderá decir mellor que eu, pero me parece que diferentes datos da historia moderna, agraria moderna, máis ou menos confirman que algo deste sentido pasa. Pero, bueno, isto lo traía simplemente a colación para mostrar esta integración que existe no sistema agrario galego tradicional entre fondo de val, ladeira, zonas altas, entre labradío e monte, entre cultivo intensivo e cultivo extensivo, entre cereal e toxo, entre, en definitiva, agro, cabas de roza, etc. etc. Que é o que pasa, entón, aquí? Que é o que explica, se partimos deste modelo, que é o que explica que posiblemente podamos decir que hasta o 500 antes de Cristo non se inicia a expansión do poboamento dun xeito porcentualmente significativo nas terras baixas, no tipo de terras que van a ser máis tarde precisamente as zonas prioritarias para o desenvolvimento das unidades domésticas campesiñas. Este proceso de ocupación do val e de construción, polo tanto, desta paisaxe así, desta paisaxe cóncava, iníciase, grosso modo, desde inicios da Edade do Ferro, redondeando, 1000 antes de Cristo, se incrementa notablemente a partir da Segunda Edade do Ferro, 500, 400 antes de Cristo, e, sobre todo, como o mundo de finales do Ferro, o mundo román e o mundo da tardoantigüidade, que se asenta xa definitivamente a prioridade, a centralidade das zonas de val, das zonas baixas, respecto ás zonas altas. A partir dese momento temos claramente unha paisaxe cóncava en Galicia. Que é o que explica que antes desto tivéramos unha paisaxe convexa? Unha paisaxe no que o asentamento esencialmente está nas zonas altas. Bueno, estas dúas imaxes que presentaba ao principio dan unha pequena idea, pero vou a dar, me parece que 3 ou 4 ideas de que explican isto e xa remato. Primeiro, á esquerda temos a imaxe dunha fraga. A fraga, o termo fraga en galego é unha metáfora soberbia da espesura, da densidade, da oscuridade que moitas veces nos abrangue e impide seguir adiante, porque se tedes intentado atravesar unha fraga, sabedes dabondo que non é precisamente doado, non podedes circular por unha fraga, se non é polos camiños que pode haber nela, que xeralmente non os hai. Iso quere dicir unha cousa. As fragas, o bosque húmedo galego se concentra sobre todo nas zonas baixas, en zonas de val, en zonas de abundancia de humedade, etc. Este tipo de bosque galego é altamente dificultoso, moi difícil de ser rozado, de ser cortado. Necesitas empregar cantidade inxente de man de obra, de forza de traballo, pero, sobre todo, dispor dunha tecnoloxía aceitada para facelo. Esta tecnoloxía vai a ser o ferro. Antes da disponibilidade do ferro, da señalización do ferro, dos instrumentos metálicos de ferro, é seguramente difícil asaltar unhas terras que están en grande medida tomadas por fragas moi densas. Ao final non é só o ferro, non é solamente a capacidade de cortar. Se tedes feito unha roza en algunha finca para o fin que fora, sabedes dabondo que cortar o árbol é solamente a primeira parte do problema, que despois hai, por exemplo, que levantar o tocón, que levantar as raíces. Iso é ainda harto máis difícil. Necesitades man de obra e seguramente tracción animal, é dicir,
unha xunta de bois para tirar do tocón do árbol. Bueno, aí temos unha primeira explicación desto que fai que históricamente, en liñas xerais, a paisaxe galega, humán galega prehistórica, estivera centrada nas zonas altas, nas zonas que despois chamamos de monte. A vegetación densa, a fraga, facía un telón que impedía o asalto directo ou asalto con facilidade a terras que unha vez roturadas son, de feito, as máis feraces do sistema territorial galego. Son as máis fértiles, son as que fornecen mellores características para a ocupación humana e para o cultivo intensivo permanente. Son solos con abundancia de nutrientes, ben regados, reservas de auga, solos profundos onde as plantas poden arraigar, etc. Pero o primeiro problema para acceder a boa parte dese solos é este, o efecto muro que fai a fraga. Pero unha vez, incluso, que se logra superar ese primeiro problema, que se logra superar o problema da fraga como muro, e se fai a roza, se roza ese sitio, empezan a aparecer outros problemas non menos importantes. Como digo, somos quen de levantar a fraga, o telón vegetal, e podemos entonces acceder a solos profundos moi aptos para unha agricultura de carácter permanente. O seguinte problema que non vamos a encontrar é o da dereita. Perdón. Porque, vale, ahora xa dispomos do terreno, pero esos terrenos, polas características edafolóxicas que ten e as características xeográficas, topográficas e xeomorfolóxicas, son terrenos que se encharcan con tremenda facilidade, como pasa en calquera zona de labradío despois dunha época de choivas. Esta imaxe de aquí é moi frecuente na maioría de parte dos labradíos galegos. Consecuencia, bueno, calquer campesino sabe que o exceso de auga pudre as raíces, co cal non se pode, salvo que estedes cultivando arroz, o exceso de auga é un problema. Polo tanto, o cultivo sistemático deste tipo de terrenos precisa agora, ademais, outra cousa máis, que tecnoloxías para remeser o exceso de auga, é dicir, tecnoloxías de drenaxe. E isto non é tampouco doado, porque involucra a construción de infraestructuras agrarias que se teñen que planificar, que se teñen que ejecutar e que son costosas. Gabias, sistemas complexos de gaivas para sacar de aí o exceso de auga. Isto tan importante que outra forma de aproximar a paisaxe galega é precisamente falar da paisaxe da auga. En Galicia, como é unha zona na que hai auga abonda, nunca nos temos plantexado estudos de agricultura hidráulica porque, bueno, hai xente que o está a facer, evidentemente, porque a auga en Galicia non é un problema. Ollo, non é un problema traela, o que é un problema é sacala. Por eso en Galicia, nas zonas de labradío, temos espacios onde as arquitecturas da auga son tremendamente complexas. Isto nos leva a outro tema. De feito, deixo aquí a idea, porque a mellor podía ser unha boa temática para algunha destas xornadas do Consello de facer unha xornada sobre a auga como elemento histórico, patrimonial, tecnolóxico moi vencellado ao campo galego. O tema que quero centrarme é que a auga, o exceso de auga é un problema que hai que manexar. A auga se retira con gabias, vale, é complexo. É difícil, hai que planealas, necesitas moita mano de obra e seguramente a capacidade de centralizar a mano de obra para facer un sistema territorial amplio, como lle pasa nas zonas de labradío. Pero antes incluso de chegar a eso, simplemente hai o problema, vale, como saco a pouca auga que pode haber aquí? Bueno, para sacar as augas necesitades, vou a saltar este, volvo despois.
Para sacar as augas, necesitades algo tan sinxelo, pero aparentemente, pero seguramente tan complexo como é a disposición de surcos. O vedes aquí nestas dúas imaxes. O surco, que é moi característico do labradío galego, é precisamente o que permite obter un manto en presencia dun exceso de agua, un manto seco para que enraícen as plantas. A auga vai pola gavia e a parte alta do surco queda en cambio máis seca. Isto é o surco galego, unha parte básica da identidade do labradío galego. Para min foi moi importante neste senso, cando eu fai anos facía estudos etnográficos de Cabas de Roza, decatarme dunha cousa tremendamente interesante. No monte, cando se fai estivadas, non hai surcos. Por que? Porque non hai este problema. Por que non hai este problema de retención de auga? Porque os terrenos de monte son máis lixeiros, están moi altos, non solen ser profundos e tampouco son pesados, é dicir, non é unha terra que este moi desmigada. Se vos colledes unha maceta, a terra dunha maceta, lle botades auga, facedes lama. Se colledes a terra de un labradío e lle botades auga, facedes lama. Pero se colledes unha terra de monte e lle botades auga, e sobre todo, se colledes unha terra de monte non empregada ata o momento, bueno, non empregada nos últimos anos, ata o momento que vos colledes o sacho e sacades o terrón, lle botades auga, que pasa? A auga se escurre entre, porque a auga se escurre entre o terrón e entre os dedos da vosa man. Por que? Porque o terreno de monte mantén unha estrutura tremendamente agregada, isto é un concepto edafolóxico importante, que fai precisamente que o exceso de auga poda migrar con facilidade do solo. Ese mesmo terreno de monte, se os poñedes a traballalo sistemáticamente para revertilo en un defeito nun terreno de labradío, o que vai ocurrir é que en moi poucos anos, 3, 4, 5, a estrutura agregada do chan, o terrón do monte, desaparece, o que tedes é terra solta, terra en pequenos grúmulos. Esa terra empeza, agora lle botades auga e volvedes a facer lama. Por eso, a roza galega non precisa unha labra de surcos. Unha labra de surcos requiere máis traballo, requiere tecnoloxía especial, etc. Unha labra de surcos requiere, xeralmente, a gran escala requiere arado. É un tipo de máis complexo de arado, o arado de vertedeira. É dicir, como mínimo arado román. Mentras que o terreno do monte se pode cultivar co sacho. Bueno, concretamente co ligón, que era o sacho reservado pola familia campesina para traballar os terrenos de monte. Aquí vemos unha diferencia tecnolóxica tremenda, unha diferencia tecnolóxica que nos aparta, que fai que esta imaxe sexa un certo sentido, a pesar de ser útiles metálicos, unha imaxe da agricultura neolítica frente a unha imaxe que, sacándolle os componentes modernos e posmodernos que ten a foto, representa genuinamente a agricultura do mundo do ferro, do mundo román, do mundo medieval e do mundo histórico en xeral. É dicir, temos unha tecnoloxía limitada a un apero de labranza non complexo, diferentes tipos de xachada, frente a unha tecnoloxía que precisa arado, que precisa tracción animal. Unha tecnoloxía, un know-how campesino que sabe facer surcos e que quen tamén de remover o exceso de agua. Todo eso no mundo atlántico europeo son conquistas que empezan pouco a pouco na Edade do Bronce, desde un momento avanzado da Edade do Bronce, ademais, no 1700, no 1500 a.C., a partir de aí se empezan a descubrir xa o know-how e se empeza a poñer a punto os aparellos tecnolóxicos que fan falta, pero non será hasta 1000 anos máis tarde, hasta os 600 ou 500 a.C., que se empezan a dotar de forma sistemática e de forma intensiva. E entón, nese momento, cando se opera este cambio tecnolóxico que permite acceder millor ás terras baixas, ás terras de labradío. Vos vou a poñer outro par de exemplos distintos. Bueno, aquí fun a dar, porque claro, agora xa non é
Sí, xa remato, porque xa estou... O que pasa é que non quero rematar co alcalde de Vigo, aunque por iso ainda comentarei un par de cousas, pero fun a dar unha foto precisamente do alcalde de Vigo participando, o que me parece ben, na festa da sementeira de Matamá, que é unha festa, non sei se leva 4 ou 5 anos en marcha, e que precisamente o que tenta é recuperar os xeitos tradicionales de traballar o campo, de traballar o agro e tamén de traballar o monte. Fixáramos aquí como están representadas as dúas formas distintas de traballar no logradío, un arado de vertedeira, de roda, con tracción animal, non só con tracción animal, sino con animales de verdad, con unha boa xunta de bois. Frente aquí que temos un traballo simplemente de personas, e moitas veces antes, precisamente de mulleres e de nenos, xunto aos homes da casa. Un tipo de labra que precisa o surco, un tipo de labra que non precisa surco. E aquí tedes unhas imaxes arqueolóxicas desto. Estos son excavacións arqueolóxicas. Esta fixémola no grupo de investigación, esta fixo unha compañeira vencella do grupo que é Elena Lima. Aquí o que descubrimos é unha cousa que a mí me ten moitas veces emocionado moitísimo máis que outros moitos achádegos arqueolóxicos ou deshacementos. Aquí non hai propiamente falando un asentamento, un poboamento, nin nada parecido, nin unha tumba. O que hai é nada menos que campos de cultivo antigos con sinais, trouxen as fotos en blanco e negro porque creo que se aprecia mellor en blanco e negro, con sinais da labra feita co arado. Pero son dos tipos de labra distintas. Esta é o tipo de labra que se fai no monte, este tipo de labra que se fai no labradío. Aquí vedes as feridas, os surcos profundos, totalmente paralelos, simétricos, regulares, dun arado deste estilo, dun arado romano, ou dun arado medieval. Mentras que aquí atopades as sinais de arado, pero con un tipo de labra totalmente distinta que parece desordenada. Desordenada, no mundo cultural non hai nada desordenado, tampouco isto, simplemente é diferente. É unha labra cruzada, chamas así, propiamente falando, cruzada, é unha labra donde, ademais, o arado pasa sucesivamente polo mesmo sitio, por enriba dos mesmos sitios, e o tipo de arado que se emprega son arados distintos. Ben arado lixeiro ou ben arado de monte. Aí tedes precisamente a diferencia tecnolóxica. Bueno, o que explica isto que comentábamos ao principio, a predominancia dun patrimonio arqueolóxico de todas as etapas arqueolóxicas galegas hasta a segunda idade do ferro, é dicir, con o 95% da nosa historia, está no monte. O que explica que este no monte as cousas que vos teño rapidísimamente comentados. O feito, precisamente, de que as zonas altas do territorio, abertas, sin demasiada vegetación, sin vegetación arbórea densificada, con solos lixeiros, con solos con boas características naturales de drenaje, foron as zonas, a base territorial excepcional e principal para poder basear unha agricultura e un sistema social que precisaba dunha agricultura de baixo nivel tecnolóxico e donde, sobre todo, a capacidade de mobilización de mano de obra sustituía todas as outras necesidades tecnolóxicas que cambio fan falta no val, no que vai a chegar a ser o labradío. Evidentemente, como o labradío é moito máis rentable, iso é o que despois marca, cando se conquista o labradío, e se complementa o labradío co monte, porque o monte non se termina non se deixa de empregar, é o que marca o grande éxito que tuvo o sistema rural galego. E quería terminar con isto. Un éxito que, sen embargo, colisiona co feito de que o abandono dese sistema provoca imaxes que xa non comentarei como esta que tedes aquí. E aquí eu quería introducir un tema que seguro que volverá a aparecer nestas jornadas, máxima actualidade das últimas 2 semanas. Supoño que te habrá que falar do novo Plan Forestal galego, de a forma como o Plan Forestal parece que sanciona xa inevitablemente
que temos que dedicarnos prioritariamente a un uso do monte orientado á produción forestal, con todo o que iso involucra, que non é só a plaga dos incendios, e tamén o feito de que esa forestización masiva do monte vai a provocar unha perda de patrimonio intangible e de patrimonio material de altísima intensidade. Me falta por ver, de feito me quise documentar debidamente para esta conferencia, pero non pude, entón eu deixeino porque era unha parte importante, pero unha parte final da conferencia, pero vexo que na sala hai quen ao mellor pode falar, falta por ver que medidas artellas e que algunha, e me temo que ninguna, o Plan Forestal Galego precisamente para respetar, para traballar, para poñer en valor o patrimonio, o bello patrimonio que aínda custodiamos no monte. A min, cando comparo a situación de Galicia coa situación de outra terra moi semellante a galega, que deberíamos de ter máis relacións das que temos, que é Irlanda, me alucina como si algo precisamente sigue labrando a capacidade de Irlanda para ser unha economía do século XXI é que os irlandeses manteñen unha relación prioritaria co chan, ca agricultura, cos sistemas tradicionales e os sistemas vernaculares. Esa cultura, en cambio, en comparación co tipo de políticas e o tipo de valores que un observa en Irlanda, vexo que se está a perder en Galicia dun xeito totalmente irresponsable. E remato aquí. Moitas grazas. Séntome, non? Bueno, pues, moitas gracias ao profesor Felipe Criado por esta interesante exposición na que non só nos explicou, non, porque o monte na actualidade, non, é o soporte dun patrimonio riquísimo, en parte porque cando foi creado ese patrimonio, non sei se o interpretei ben, pois justamente non era monte, ou polo menos non sei, era un territorio poboado, e aparte deso, pois tamén nos deu unha lección de historia agraria, non? Como dicía antes, as cuestións, debates ou preguntas, pois plantearánse a última hora. Agora reclamo a presencia do segundo conferenciante, o profesor Federico López Silvestre, que creo que estaba por aí, para que... Sí. Bueno, Federico López Silvestre é profesor de Historia da Arte na Facultade de Xeografía e Historia, polo tanto un compañeiro xa desde hai uns anos. Está convidado a participar nestas xornadas porque é un grande estudoso da paisaxe, da súa historia, na pintura e nos textos, incluso nos textos filosóficos, tanto do punto de vista, digamos, que da práctica, como tamén da teoría e da idea da paisaxe, non? El, de feito, fixo a tese sobre esta cuestión, unha tese que deu origen, pois, a dous libros, un é a emerxencia da paisaxe na Galicia da Ilustración e o outro, os límites da paisaxe na Galicia dos Austrias, non? E, aparte deso, pois, ten publicados outros traballos de tipo máis xeral, como un moi reciente, Los pájaros y el fantasma, una historia actual, una historia del artista en el paisaje, non? Ten tamén dirixido tesis, como codirixido, como unha moi relacionada co tema destas xornadas, que é a análise diacrónica da paisaxe agroforestal de Galicia, feita por Rosario Pérez Moreira, un gran estudioso tamén desta cuestión, non? E logo, bueno, aparte de outras cousas, pois dirixe ou codirixe dentro da Biblioteca Nueva unha colección ou dúas coleccións de historia da paisaxe, non? Unha máis teórica, en a que se traduciron obras moi importantes, e outra centrada en Galicia, na que apareceron, pois, a parte dos seus traballos,
algún outro moi recente como o de Jesús Sánchez García, El Jardín de los Pazos, non? Que é un traballo moi interesante para coñecer pois, este aspecto do patrimonio galego. Non? Bueno, vainos a falar, o título de conferencia, como ven no programa, é Homo Fugiens, da patrimonialización do ermo ás poéticas da fuxida. Necesito un minuto para arreglar un problema técnico, pero es solo un segundo. Aprovecho ya para agradecer a los directores, coordinadores de este seminario su amable invitación, Iago Seara y Pejerto Saavedra. En fin, es un placer estar de novo aquí no Consello da Cultura Galega falando da paisaxe, como xa fixemos tantas veces, tanto en público como en privado. Espero que todo vaya moi ben. Está ya, espera que a lo mejor... Un momento, a ver si ahora lo reconoce. Está entrando, creo. Sí. Estamos. Bien. Pola miña adicación ao largo destes anos, as miñas especialidades son a paisaxe dende o punto de vista da estética, da historia da arte, pero certo é que a investigación dende o comenzo foi tamén sobre a literatura, os xardíns, a arquitectura, é dicir, a paisaxe como un fenómeno cultural. Imos falar, por tanto, dun ámbito que está nas antípodas do que acabamos de ver con Felipe Criado. Empezamos polo comezo e imos agora ao final, porque con esta aportación quero sinalar en primeiro lugar un fenómeno que está a acontecer no século XXI, no ámbito da estética, da poética, etc., que é o retorno á montaña, o retorno aos cumios, o retorno ao ermo, que estamos a vivir no ámbito do audiovisual, no ámbito das poéticas da arquitectura, no ámbito, dende logo, da poesía e da estética e a filosofía. Aquí en Galicia, entre galegos, e dun modo moi interesante. En todo caso, dá moito xogo para facer unha análise precisamente en comparación con cousas que vimos agora con Felipe Criado, verdad? Falamos xa de que o monte, en realidade, é un terreo productivo na tradición galega, é o terreno das agras, dos eidos, a palabra de Uxío Novoneira no título é os eidos, e os eidos fala tamén de terra cultivada e traballada. En todo caso, precisamente por eso, o subtítulo desta presentación fala dos ermos. Antes escoitamos con Felipe que efectivamente se identifica a veces o monte co ermo, pero é que as poéticas actuais de retorno á montaña inciden moito nesta cuestión do ermo e do refuxio, da cabaña, etc., etc., e é aí onde quero colocarme para falar do tema. En primer lugar, o síntoma, o ermo
propiamente falando, en termos culturais contemporáneos, é a palabra elixida por Otero Pedrallo, a palabra elixida por Noriega Varela, etcétera, etcétera, para falar desa montaña concebida en termos estéticos. Temos moitas obras poéticas que inciden nelo. Que ocorre co ermo? O ermo en Galicia non é o ermo castelán, non é o ermo castelán porque non é o deserto, non é a meseta, senón que é a montaña, a cumbre, etcétera, etcétera. Pero o ermo, a palabra en latín, procede do locus eremus, é dicir, o lugar do eremita, o lugar do yermo. Entón, me parece moi interesante que a tradición poética estética incida nesa idea porque penso que está directamente relacionada coa tradición que está detrás e que queremos desvelar agora. En primer lugar, o síntoma, cales son os elementos que consideramos destacados ao respecto en todos os sensos, é dicir, porque verdadeiramente son fenómenos de calidade cultural. Teño que suliñar, para empezar, o traballo do meu amigo Ignacio Castro Rei, porque é un traballo moi bo, pero tamén porque é un traballo que, independentemente de que comezase cando se foi 7 anos a vivir o Caurel a unha cabana, xa nos anos 80, é agora, no século XXI, cando coñece 3 edicións. É a edición do libro fermosísimo que recomendo, que se chama Rose de Sebes, que é unha suma de haikus, de pequenos poemas moi uxíono-boneira, pero tamén unha serie de reflexións e unha especie de bitácora, de diario da bordo. Ben, isto está a acontecer agora. A última edición en castelán, en Madrid, é do ano 2016. Segundo síntoma, por supuesto, o moi coñecido por todos, aquí vexo moitos arquitectos, traballo de Pedro de Llano yendo unha e outra vez ás pallozas do Piornedo. Sabemos todos que isto é cousa dos 80, dos 70, pero o certo é que agora, recentemente, cando se reedita outra vez a arquitectura popular, é agora cando se fai outra vez unha exposición que é internacional, moi interesante, compañeiros de oficio, pero en todo caso que tamén quere reivindicar as pallozas como modelo bioclimático, como tipo de arquitectura popular pero racional, e esas pallozas son fundamentalmente as pallozas dos Ancares. O traballo dos teiteiros que vemos aquí é o que se está a reivindicar unha e outra vez, e agora que as arquitecturas da rehabilitación están cada vez máis presentes, todo isto volta outra vez. Tercer síntoma, o caso realmente excepcional dun galego da emigración, porque é tan parisino como galego, como sabedes, que é o amigo Oliver Lasse. Oliver Lasse é un cineasta que acaba de ser premiado recientemente en Cannes, es decir, es un cineasta de talla internacional, ha hecho una película excepcional titulada Mimosas, con un ritmo especial, es cine de autor. Mimosas está filmado en el Atlas, en Oliver Lasse, en Marruecos. En Oliver Lasse vemos constantemente estas poéticas da montaña, pero é que, de feito, as súas orixes familiares e todos os veráns da súa vida os pasan nos Ancares, porque os seus avós son dos Ancares, ata o punto de que ten feito 2 películas, agora está rematando a segunda, sobre os Ancares. Unha fascinante, un corto moi recomendable que se titula Parisum, que é moi fácil atopalo, que parece unha cosa torpe de estudiante e que, sen embargo, é moi sutil, moi boa, sobre a vida dos Ancares, ten algo de documento antropolóxico, desinhibido, descarnado, moi belo, e, por outra parte, todo o que arde que está a rematar neste intre e que, como veremos, fala, entre outras cousas, dos montes, dos pirómanos, do que está a pasar co abandono e a desertización de España. Outro síntoma máis, e xa vamos acabando, os Eidos. Que pasa cos Eidos? Os Eidos é un libro maravilloso. Eu trouxen hoxe a última edición moi buena, por cierto, Biblioteca de Mesopotamia é unha nueva casa que trabaja con Chan de Pólvora, que é unha editora e librería que está aquí en Santiago, na Rúa de San Pedro, que o están a facer moi ben. Os Eidos, desde os anos 50, unha e outra vez,
ven a ser recollido. Dende que o Día das Letras Galegas foi adicado a Uxío Novoneira, hemos coñecido 3 edicións dos eidos e algúns libros que hablan sobre as peculiaridades botánicas que aparecen nos eidos. Fai falla, moita falla, falar dos eidos, porque estamos coa esquizofrenia cultural de sempre. Os catálogos últimos da paisaxe apenas mencionan a Uxío Novoneira, cando é un dos artífices da valoración cultural da paisaxe do Courel a través desta obra memorable. Por fin, ya en outro plano, estarían os traballos de Lois Patiño, tamén moi premiado, Montaña en sombra, ou Carla Andrade, Paisaxes suspendidas. Aquí a paisaxe de montaña non é exactamente a paisaxe galega, aínda que se mezclan nos cortos de Lois Patiño imaxes de diversas orixes con músicas místicas en la línea de Arvo Part que, sen dúbida, teñen moito tamén desa alta montaña galega. Son só síntomas, así como o libro, non sei se coñecedes, unha editorial que acaba de nacer feita por arquitectos da Universidade da Coruña que se llama Fabulatorio. Es una editorial exquisita y una de sus últimas publicaciones, Catro Ventos, está íntegramente dedicada a unha serie de fotografías sobre Peña Trevín Cancares feitas por Fernández Pérez de Lis. Entón, temos a montaña, máis aló desta sala, máis aló deste encontro sobre o patrimonio. A verdade é que a día de hoy hai unhas estéticas da montaña que están a voltar. Agora ben, son novas estas estéticas da montaña? Cal é o seu punto de apoio? Como se refiren estes autores á montaña? Vou a facer un breve repaso pola historia da mirada cara a montaña en Galicia, basicamente porque o falei con Pejerto, non é un dos meus cometidos neste encontro, como historiador do fenómeno cultural, pero en todo caso o que me interesa é dialogar entre este fenómeno histórico-cultural e ese presente que, si queredes, podemos chamar posmoderno, aunque a min non me gusta ese termo, verdade? Había sentimento dos ermos entre paisanos, e digo ermos, porque efectivamente esta tradición da que falo fala de ermos. Houbo estereotipo da paisaxe monteira galega do mesmo modo que houbo estereotipo da paisaxe mariñeira? Como se desenrola esa estética na historia? En primer lugar, a resposta é a polémica tradicional, verdade? É posible falar dunha mirada á montaña, mirada entre comillas, sociolóxicamente falando, alto cultural ou non? Porque, por suposto, o paisano estaba ali na montaña en todo momento facendo o seu traballo nas sagras, cos sebes, etc. etc. Pero falamos de si na historia da literatura e a pintura hai presencia. O certo é que hai que esperar moitísimo para atopar presencia e o certo é que o primeiro que empezamos a atopar case sempre son expresións como esta do periodista Manuel Pardo de Andrade, que traballaba fundamentalmente entre Madrid e Galicia na prensa e que escribía El terreno, describiendo Galicia, comienza con la montaña a ser más estéril y menos grato a la vista. Es decir, en cuanto se llegaba a la montaña a finales del siglo XVIII, lo que se ponía y lo que se decía es menos grato a la vista. Por eso tardaba en entrar. Este es el planteamiento tradicional en relación coas estéticas da montaña, e me refiero tradicional incluso donde o punto de vista da historiografía, dos estudios da historia da paisaxe. É dicir, a paisaxe da montaña, xente como Jutá habla da invención do Mont Blanc. Falla inventar o Mont Blanc, descubrir o Mont Blanc. De algún modo, falla tamén descubrir a alta montaña e o ermo galego. Agora ben, cabe contraponer esta visión a de xente como Marcial Gondar ou a de xente como Ansel Fole, verdad? Porque Ansel Fole insistiu moito en que esa identificación tradicional do labrego só co materialismo, só coa explotación é un erro. Cando o galego está en migración non pensa na súa terra pensando en patacas e maíz, pensa na súa terra en termos sentimentais, independentemente de que sea ricazo ou non. É dicir, si procede do paraño, o emigrante
tamén ten sentimento do Paraño e ten sentimento do Ermo. O certo é que isto que di Ansel Foley, que é o gran cuentista da montaña galega no século XX, eu o vivín. Coñecín xente en Francia que efectivamente procedía de Forcarei e de Terra de Montes, de terra de Soutelo de Montes, terra moi dura, e, sen embargo, en León estaba todo o día soñando con voltar ali e non coas patacas, senón coas paisaxes da montaña, coa liberdade que asociaban a esa vivencia. Entón, a tradición ao respecto habría que matizala polo menos sociolóxicamente, verdade? En segundo lugar, me preguntaba se había un estereotipo da paisaxe de montaña como efectivamente houbo un estereotipo da paisaxe das mariñas, das rías, etcétera, etcétera. Que quero dicir con isto? O que quero dicir, en primeiro lugar, que é evidente que en Galicia gañou o estereotipo mariñeiro. E a proba é que o Parque Nacional das Illas Cíes foi para as Illas Cíes, Illas Atlánticas, e non foi cara aos Ancares ou cara ao Caurel. Hai moitas razóns para isto. Unha delas é que xa había demasiados parques nacionais en España na montaña. Sesa Covadonga, Picos de Europa, sesa Ordesa, Pirineos, había que distribuir e se seguía un principio unha teoría moi de principios do século XX dos xeógrafos que tipificaban as rexións e había que casarse cunha cousa ou outra. Agora ben, tamén aquí cabe recordar que sí houbo certo estereotipo da montaña que foi arraigando, sobre todo, ao longo do século XIX e principios do XX. É un estereotipo bastante absurdo e que, afortunadamente, Otero Pedrallo intentou que non pasase a historia e o conseguiu, que o estereotipo de Galicia Suiza española. Esta es unha idea que non só aparece no famoso libro da fotógrafa Annette Meeking, da viaxeira británica Annette Meeking, tamén aparece no libro de Bugallal e Araujo de 1903, tamén aparece en Rosalía de Castro, en Cantares Gallegos, que al referirse a esas montañas, por supuesto, estaba de algún modo orientando, no solo es cosa de Carlos de Aes, a su hijo a pintar a montaña, como ocurriría. Ovidio Murguía sería un gran pintor de montañas, aínda que fosen de Guadarrama máis que de Galicia, pero o estereotipo da Suiza española volta a topar en todos, aparece outra vez en todos estes autores. É moi interesante seguir a lista porque, como vedes, os que coñecedes un pouco a historia política de Galicia, provincialismo, regionalismo, federalismo, aparecen aí convocados. Aureliano Pereira, Alfredo Brañas, Martínez Padín, todos xente vinculada non só coa cultura, senón tamén coa política, asociaba Galicia coa Suiza española para ben, en termos de riqueza, pero tamén en termos de paisaxe. A montaña estaba aí presente. Penso que o momento en que trata de compatibilizarse máis claramente o estereotipo mariñeiro co estereotipo de montaña cadra máis ou menos no ano 1929, cando Camilo Díaz Baliño, o pai de Isaac Díaz, fai este cartel para unha exposición iberoamericana de Sevilla donde se debe publicitar turísticamente Galicia. Entón, hai cartéis das rías e aparece por primeira vez este cartel que publicita Galicia en termos de montaña, pero moito máis, como vedes aquí, porque o cebreiro non só é a montaña, sino que é a tradición cultural en moitos sentidos. Ben, insisto, Otero Pedrallo non gustaba desos estereotipos, loitaba contra os estereotipos turísticos, o dixo por activa e por pasiva, e de feito na Guía de Galicia, no apartado da estética da paisaxe, cando fala de poetas, pintores e prosistas, nunca menta os poetas da montaña e do ermo. Sempre se refire a xente do val e a xente da costa. Sesa Pondal, porque claro, o Monte Pindo de Pondal é unha costa brava, non é verdadeiramente a montaña. A montaña que sería? Montaña, esa montaña que tardaría tanto en ser verdadeiramente vixiada, e imos falar das serras orientais, é dicir, de Pedrafita ata Cebreiro cara ao Courel, e de Pedrafita aos Ancares, e que
na bibliografía antigua, por exemplo, a palabra Ancares empeza galega, empeza a aparecer cara a 1841, probablemente Pejerto me corrija, pero antes non, porque é un termo leonés, non é un termo galego. Non é só que estea a parte do parque da reserva en León, é que a palabra e a asociación é a outra terra, non a galega. Pasa un pouco como con Peña Trevinca, a verdade, que está en ese lugar, por eso constantemente está tan atacada. E por outro lado, imos ver como nesa tradición que se vai forzando aparecerá tamén todo o sistema central de Forcarei, Serra do Candán ata o Paraño, que no catálogo das paisaxes está dentro do mamotreto do catálogo de Galicia Central, que son 450 páxinas. Falo do catálogo, dende o principio o digo, porque se pensou no seu día como ferramenta aberta. Entón, vou a ilustrar cousas que quedaron no tinteiro e que habería que correxir para entrar na liña da paisaxe, verdade? Que pasa cas paisaxes das serras orientais, fundamentalmente o Cebreiro, que si é unha referencia cultural ao longo da historia, incluso dende a Idade Media, gracias ao Camiño de Santiago, verdade? O que pasa é que, efectivamente, podemos remontarnos moi atrás para encontrar algunha expresión estética. Xa no Liber Peregrinationis encontramos esos extraordinarios vergeles, Malaris Optimis, asociados a ese lugar. En este libro, que si o tendes manexado, é un libro prosaico de viaxeros prácticos para buscar onde comer, onde guarecerse. Nese libro, encontrar ese adxetivo que normalmente se reserva, todo bo adxetivo para a grande cidade rica en patrimonio, no medio do campo é bastante raro. Efectivamente, optimis, extraordinarios, óptimos vergeles. Esto ya es una estética, ¿verdad? ¿Qué ocurre? Que luego, con el paso del tiempo, esto Carlos Nardiz, que fue el que rescató, por eso esta imagen es tan mala, porque realmente no es mía, es del profesor Nardiz, de Juan Echeverría, con el paso do tempo, esa referencia ao Cebreiro, o santuario do Cebreiro, as paisaxes que o rodean, irá aflorando unha e outra vez. No tempo de Juan Echevarría, cando fai este plano pensando no camino, máis en termos topográficos, etc., Antonio Francisco de Castro, o segundo cura de Fruime, escribe xa poemas nos que fai referencia ao Cebreiro. Estamos incluso antes de 1820. Logo, os irmáns Gil Rey, na súa viaxe por Galicia, non só temos textos donde xa asistimos ao advenimento da estética do sublime, da estética romántica, ou entonces es aquella unha decoración sublime, incluso coa terminoloxía romántica, sino que tamén aparecen as primeiras paisaxes que queren ser estéticas e non só topográficas, a marxe da súa bondade ou torpeza. Non extraña, entón, que só 4 anos despois Pérez Villamil, hai 2 cuadros de Pérez Villamil sobre a zona que estamos a falar, sobre o Courel, Pérez Villamil empece a pintar, despois de facer un viaxe polo río Navia que o leva dende Galicia hacia Asturias, toda esta zona do Courel, todo isto son antecedentes. Quero dicir, non importa que o catálogo non mencione todo isto porque é case que anecdótico. A partir de agora non vou falar de algo anecdótico, vou a falar de elementos culturais esenciais para convertir en algo atractivo, estético, todo o Courel, etc. etc. Noriega Varela, por exemplo. No catálogo das serras orientais, que ten 200 páxinas, Noriega Varela, que é o primeiro gran poeta da montaña e do ermo, esta publicidade, esa portada de Castelao, a publicidade aparece na última páxina do primeiro número da revista Nós, non é mencionada ni unha vez. Este poeta é de Monforte de Lemos. Este poeta adicou a súa vida a esas poéticas do ermo e da montaña. E é gracias a xente como esta que aprendimos a valorar estéticamente todo isto.
Entón, fai falla complementar o dato do satélite, o dato científico, co dato cultural e histórico. Por que facemos unha lei de paisaxe? Porque a cultura ensina a amar a paisaxe. Entón, estes señores xogan un papel, como xoga un papel Ansel Fole, que tampouco aparece nesas páxinas, A Terra Brava, que é o seu libro de contos que falan precisamente destas terras do Courel, tampouco é mencionado. Uxío Noboneira é mencionado unha vez en 2 páxinas, pero xa falamos do que é a día de hoxe Uxío Noboneira. É sinceramente un monumento da literatura galega, porque é non só que fale da montaña, senón que en termos estéticos é a chegada da modernidade poética, do minimalismo, do haiku. E todo eso, además, cabe asocialo en termos políticos. Carlos Maside o instrúe no galeguismo. En termos estético-paisaxísticos son maravillosos. Os caligramas de Uxío Noboneira son poemas que xuntan a paisaxe coa escrita dun modo estrano. Son bosques ou son termos? Son termos. Tardas en aprender a lelo, pero son palabras. Courel dos tesos cumes que ollan de lonxe e quisinte se ven o pouco que é un home. O outro, eu son esta cor de soidá, e arriba claramente unha paisaxe, verdad? En fin, como vemos, hai unha tradición que explica esos novos sermos do século XXI, pero que é necesario e preciso ter en conta se queremos falar de paisaxe como patrimonio. Outro exemplo, porque son os 2 exemplos, os 2 paradigmas, é o caso de Forcarei, Terra de Montes, Serra do Candán, que encontra, quizáis, o seu principio no Mosteiro Bernardo de Aciveiro, verdade? Que referencias culturais temos aquí? Vou a ir moi rápido porque non me va a dar tempo nin de lonxe a falar de todo o que tiña que falar, e sinto moito porque non se va a entender o de Homo Fugiens, que dá o título. O caso primeiro é o caso de Flor de Santidad. Flor de Santidad es una de las obras maestras de la literatura en castellano del siglo XX, de Valle Inclán. Flor de Santidad tiene una ubicación extraña. Algunos especialistas din que cabe colocarlo no Cebreiro, outros din que cabe colocarlo máis ben nas montañas de Pontevedra. Eu penso máis ben isto segundo, porque fala Valle Inclán en un momento dado de que se oye al fondo el mar costeño, como veis en este texto. Creo que está aí presente. Ben, o que é importante aquí é que é unha homenaxe á vida enteira da paisaxe e da paisanaxe, é moi romántica, moi sentimental, moi beata tamén, se nota a religiosidade de Valle Inclán non oculta en todo este texto. É fundamental falar del cando se fala destas poéticas da montaña, no caso dos galegos referidas a Galicia, porque o que sí está claro en Flor de Santidade é que se fala de Galicia, se fala dun peregrino, por eso algúns din que é o Cebreiro, ao marxe do sonido do mar, verdade? Castelao pinta o Paraño, e o sabemos pola razón sinxela de que Otero Pedrallo nas temáticas e estilos de paisaxe actual de 1969, é dicir, un libro que funda os estudios da paisaxe en Galicia, o reproduce. Non hai que ir lonxe, está nos estudios da paisaxe, non hai que ponerse a estudiar literatura, ni pintura, ni nada por estilo. Isto tampouco aparece no catálogo e sería bo, porque quizáis o Paraño e toda a Serra do Candán, etcétera, etcétera, aprendemos a valoralos neste senso, verdad? Con estas palabras. Un exemplo igual de clamoroso, Mesón dos Sermos, do propio Otero Pedrallo. Fala do Paraño. Toda a escea está no Paraño, trazada con o paisaxe coa seguridade de Otero Pedrallo. Tampouco temos mención deste Mesón dos Sermos no Paraño, neses catálogos que quieren ser
catálogos da paisaxe en termos de patrimonio. Habería que metelo, sobre todo tendo en conta que a Galicia Central é un catálogo de 460 páxinas. Haberá un pouco de sitio para falar destas cousas que son as que inician os estudios das paisaxes. Lo voy a dejar aquí porque luego empezaba con la fuga, el apartheid, con toda la parte estético-política más dura, pero no hay tiempo, quizás no diálogo, no debate, o sinto moito, non se me dá ben isto de resumir. Virxilio Blanco, Manuel Torres, o mesmo, Virxilio Blanco non só é un dos novos da pintura renovadora con Laseiro, Colmeiro, Seoane, é de Terra de Montes. E por eso ten moitos cuadros de Terra de Montes, da terra perto do Paraño, perto do Mosteiro do Aciveiro. Manuel Torres non, é máis ben artista vigués pontevedrés, pero en todo caso tamén ten pinturas dos Montes de Beariz, é dicir, da zona da que falamos. Todo isto ten que estar aí presente. Insisto, por que fixemos as leis da paisaxe? Porque aprendimos a amar a paisaxe. E como aprendimos a amar a paisaxe? Dentro dunha tradición cultural. Non podo voltar agora a contemporaneidade, o sinto moito, o deixo aquí. Se queredes facerlo ou algunha pregunta, respondo encantado. Perdón. Bueno, pois moitas gracias ao profesor Federico López Silvestre por esta interesante conferencia na que nos ofreceu unha visión da paisaxe a partir da literatura e da arte. Tamén lamento que non tivese tempo para expoñer todo o que traía preparado o debate ou noutra ocasión haberá lugar para ver isto, non? É o problema que ten saber tanto dunha cousa, non? É difícil expoñelo todo. Moitas gracias. E agora vai intervir Vanessa Fernández. Sí. Bueno, Federico López Silvestre comentaba a proposta dos Ancares que a palabra era ese término aplicado á montaña de Lugo, que era máis ben moi contemporáneo, non? Eu ainda recordo cando a palabra ancarés tiña un sentido peyorativo, non? Se hai 60 anos de chamasen ancarés a un veciño de Piornedo, probablemente levantase o bastón, non? Ou a guiada. E hoxe, sin embargo, pois as tos de Paralla non admiten pertenecer á comarca de Ancares. Bueno, digo isto porque a seguinte conferenciante, que é Vanessa Fernández, é doutora en Xeografía da Universidade de Salamanca, e fixe unha tesi sobre os Ancares, dirixida por Valentín Cabero, que é un xeógrafo moi acreditado e moi sensible hacia os temas de montaña e tamén hacia os temas históricos. Nos digo, fixe unha tesi sobre de gran calidade sobre os Ancares, de onde ela, do concello de Nave de Suarna, dunha aldea moi coñecida. Os que vayan a Nave de Suarna, pois, a aldea de Murias de Rao, non? Simplemente Murias, pois, é famosa pola solidaridade que teñen os veciños e o compromiso do que ela participa, non? E tamén, ainda que non vive habitualmente ali, pois está moi comprometida co que é todo os Ancares, e recentemente foi otorgado o premio Alecrim pois pola Federación de Entidades Galegas de Cataluña, precisamente por este compromiso, non? E vainos a falar do que foi o tema da súa tese, fundamentalmente, non? A paisaxe dos Ancares, tres miradas sobre un mesmo territorio, non? Se podes limitar o tempo, sí. O tempo. Ben, gracias. Bueno. Bos días a todos, me parece que se vai ben.
En primeiro lugar, quero dar as gracias ao Consello da Cultura Galega e aos coordinadores desta xornada por convidarme a estar hoxe aquí. Eu veño a falar da paisaxe dos Ancares, desas tres miradas a un mesmo territorio. Comezarei con, unhas breves notas sobre o concepto de paisaxe máis empregado nos últimos anos, e tamén despois centrareime un pouco no que son estas miradas ao territorio das que vos quero falar, e xa profundizaremos a través destas tres miradas no que é propiamente o territorio dos Ancares, a través dunha mirada formal, dunha mirada que se denominou interceptada e finalmente da mirada vital, que é a máis extensa, a que ocupará máis tempo e tamén máis traballo, porque tamén foi a máis esquecida ao longo dos anos. Está dividido precisamente este último apartado nos tempos pasados, tempos de mudanza e finalmente no tempo presente. Ben, enténdese por paisaxe, segundo o Convenio Europeo da Paisaxe do ano 2000, calquera parte do territorio tal e como a percibe a poboación, cuxo carácter sexa o resultado da acción e da interacción de factores naturais e humanos. Hai algúns aspectos nesta definición, en xeral neste novo concepto de paisaxe deste convenio, que é importante resaltar para o que eu aquí quero contarvos. Por un lado, que se equipara a paisaxe con todo o territorio. Xa non estamos a falar únicamente daquelas paisaxes de beleza excepcional, senón que todo o territorio, paisaxes urbanos, paisaxes rurais, cotidianos, incluso aquelas paisaxes degradadas, tamén se van a introducir aquí dentro, van a ter cabida dentro deste concepto. Defínese como un elemento importante para a calidade de vida e para o benestar da sociedade e, polo tanto, vai constituir tamén, isto tamén é unha novidade, un recurso económico para dinamizar moitos territorios. E, sobre todo, este convenio da paisaxe o que fai é comprometer aos Estados membros a que integren este novo concepto da paisaxe nas súas políticas de ordenación, de medio ambiente, sociais, económicas. E vai a destacar tamén a necesidade de contar coa participación pública, que é un aspecto moi importante que moitas veces non se ten en conta, a toda agora empeza a introducirse, pero, de momento, de xeito, un pouco pobre, por decirlo así. Tamén se vai falar da importancia da sensibilización e da concienciación. Entón, atopámonos ante un concepto de paisaxe como, pon aí, calquera parte do territorio tal e como a perciba a poboación. Por lo tanto, falamos dunha paisaxe como realidade percibida. Entramos aquí, entón, nun terreo no que podería haber tantas paisaxes como persoas, porque a percepción vai depender tamén das crenzas, dos nosos coñecementos, da nosa experiencia, dos nosos sentimentos, das emocións, dos recordos, da relación que teñamos con ese territorio que estamos a observar. E, ademais, vai entender a paisaxe como un proceso vivo, polo tanto, é dinámica no tempo. Cambiamos as persoas, vai cambiar esa percepción que temos da paisaxe, pero tamén cambian as paisaxes, non só ao longo do ano cas estacións, senón tamén co paso do tempo. Entón, atopamos aquí unha infinidade de paisaxes que é preciso, ou fíxose preciso na miña investigación, sistematizar para poder achegarnos a elas, para poder ofrecer esta imaxe dos Ancares nas últimas décadas e, sobre todo, nos tempos actuais. Búscanse, polo tanto, códigos compartidos, imaxes ou ideas comuns sobre moitas realidades, moitas vidas, moitos lugares. Esas ideas que compartimos moitas persoas. Polo tanto, hoxe en día, en moitos lugares ou moitos foros, o decir a palabra Ancares xa se asocia cunha serie de elementos, xa evoca na mente do público, na mente do observador, unha serie de elementos, de ideas que están asociadas a esa paisaxe. Cales? Pois temos aquí, sí que se ve, por exemplo, as pallozas, é unha das ideas que primeiro se ven á mente cando se fala dos Ancares, tamén o illamento, tanto físico como social, unha economía de subsistencia, unha cultura tradicional, falase tamén moito de bosques, de osos, da pita do monte, de soutos de castiñeiros, da neve no inverno, das liñas de cumes, das montañas, das brañas, múltiples elementos que foron configurando ao longo das últimas décadas a imaxe que hoxe ten moita xente dos Ancares. Entón, cabe preguntarse cal é a orixe desas representacións. Por que moita xente ten esa idea dos Ancares? Son froito de lecturas, esas percepcións, de estudos, de investigacións, das crónicas dos xornais, da experiencia propia, e esa imaxe que teñen tamén os propios veciños da súa propia paisaxe, correspóndese? Cal entón a paisaxe dos Ancares sería a suma de todo isto, sería persoal para cada un de nós? E se damos un paso máis, tendo en conta esta definición inicial que vimos do concepto de paisaxe, a que percepcións ou a que miradas atendemos á hora de xestionar o territorio e de poñer en marcha políticas e medidas que van a ter incidencia directa sobre ese territorio que estamos a xestionar. Atendemos as
miradas formais que imos ver, atendemos as das interceptadas, atendemos a mirada vital da poboación local. Existen, polo tanto, dúas de inicio, dous tipos de miradas. Unha externa, que é a xente que vive fora do espazo, que vai ter percepcións puntuais e parciais dese espazo. E, por outro lado, unha mirada interna, que é a da poboación local e que, neste caso, no caso das montañas dos Ancares, vai ser a creadora da paisaxe. O título fala de tres, serían estas tres. Por un lado, as miradas externas, temos unha mirada obxectiva, que se denominou formal. A mirada formal é obxectiva e externa e sería aquela que está plasmada en estudos, en investigacións, en informes. Son documentos que describen o territorio dun xeito obxectivo, cun rigor máis ou menos científico ou do xeito máis fiel posible á realidade. Pero normalmente son ser textos parciais, que se centran nunha pequena parte da realidade e os achegamentos tamén son puntuais no tempo, non hai unha continuidade nese estudo ou nesas percepcións desa paisaxe. Polo tanto, normalmente carecen dunha visión global do territorio. Por outro lado, está a mirada interceptada, que tamén é externa, propón de fora do territorio, pero é subxectiva. Falaríamos aquí, pois, por exemplo, de aproximacións de achegamentos literarios, de achegamentos artísticos, pero, sobre todo, que foi a análise que se fixa aquí, de achegamentos xornalísticos. É dicir, de as crónicas, as reportaxes que se publicaron en moitos medios de comunicación, principalmente xornais, que imaxen vendían dos Ancares, que estereotipos nos estaban a crear. Considerouse importante pola influencia que teñen os medios de comunicación, sobre todo na opinión pública. Hoxe en día, ca internet, quizás non tanto, pero sí que é verdad que siguen a manter determinadas liñas sobre que temas se fala, en determinados aspectos tamén siguen a ser importantes esas imaxes prefixadas que poñen no imaginario colectivo de moita xente. E, finalmente, a mirada vital, que sería a mirada interna, a mirada da poboación local, moito máis complexa que as anteriores, porque ten unha relación existencial coa paisaxe, e froito de relacións históricas con ese territorio. E os elementos físicos, a apariencia externa da paisaxe, van a sumar tamén experiencias, recordos, sentimentos, en xeral vidas enteiras. A toda agora, as miradas externas foron as que tiveron un maior peso na xestión do territorio. A hora de poñer en práctica políticas, a hora de implantar medidas, programas de desenvolvemento. Polo tanto, non é unha distinción trivial esta que fago entre miradas externas e miradas internas. Pero vamos a ver un poquinho con máis detalle cales son estas paisaxes que estas miradas debuxan dos Ancares. Comezamos, polo tanto, con a mirada vital, que é unha análise de documentos académicos, técnicos, legais, dende mediados do século XX ata a actualidade, onde se distinguen distintas paisaxes. Ata os anos 1980, máis ou menos, este territorio pasa relativamente desapercibido. Aparecen algunhas publicacións, pero de xeito moi illado, sobre cuestións de filoloxía. E nos anos 80 sí que comeza a aparecer máis publicacións, ainda non moitas, sobre o territorio dos Ancares. Empezan a construir unha especie de lenda negra en torno a estas poboacións e a estes povos. Atopamos comentarios, como algúns dos que recollín aí, país remoto, a duras penas accesible, ou o mundo parecía afastado, distante, extraño a este poboado. Son, sobre todo, estudios que proceden do ámbito da bioantropoloxía e tamén da etnografía e da antropoloxía. Será nos anos 90 cando se produza un maior auxe das publicacións sobre os Ancares. Serán publicacións, de novo, puntuais no tempo, tamén cada vez máis fragmentadas nos seus contidos. Atopamos, por exemplo, textos sobre educación e desenvolvemento, sobre a casa ao pobo, a crise dun sistema tradicional, as bases económicas, repoboación monástica, as pallozas, o modelo económico. E tamén desde as ciencias naturais aparece moita bibliografía que fala da necesidade de protección e de recoñecemento deste territorio e tamén dos seus valores ecolóxicos. E no século XXI afianzanse estas perspectivas, estes estudos desde o ámbito das ciencias naturais. Temos que, dende o ano 2000 ata o 2013, que se fixo esta análise, as publicacións que saen dos Ancares, desde este ámbito científico, académico, técnico, o 63% destes documentos tratan cuestións de carácter medioambiental. En paralelo a todas estas publicacións, vanse a ir aprobando unha serie de figuras de medidas de protección e de conservación que van a afectar directamente a estes povos e estes vales da Serra de Ancares. Polo tanto, vanse a impoñer desde fora, desde miradas externas, novos usos e novos manexos do territorio. Que figuras de protección?
Temos aquí un exemplo, áreas de importancia para as aves, zona de especial protección dos valores naturais, conservación do Urogalo Cantábrico, tamén Rede Natura, as CEP, que non están aí recollidas, pero tamén CEPA, LIC, tanto na rexión bioxeográfica atlántica como na Mediterránea, tamén Reserva da Biosfera, dende o ano 2006, incluso se incluíu nunha proposta para Patrimonio da Humanidade xunto con Somiedo, e xa desde o 92 tamén forma parte da zona de protección do oso pardo e tamén desde os anos 60 é reserva de caza. Polo tanto, temos aquí un dos espazos seguramente máis protegidos do ámbito peninsular, coa excepción da figura do parque natural, porque moitas veces o que se ten aquí é unha xestión reactiva e non hai, digamos, presupostos en todas estas medidas normalmente asociados á súa posta en marcha ou ao seu desenvolvemento de xeito máis activo. Bueno, polo tanto, vemos que nesta mirada formal, que máis ou menos co paso do tempo, que o que predomina son estas miradas externas, estes achegamentos puntuais dentro do ámbito das ciencias naturais. E na mirada interceptada, o que vamos a topar, sobre todo, bueno, son noticias analizadas do ABC, do País, do Mundo, da Vanguardia. Entendíase que os xornais que estaban máis próximos ao territorio de ámbito provincial, que tiñan un coñecemento maior e diferente desa realidade. Polo tanto, o que se fixo foi analizar xornais do ámbito estatal, dende 1953, que é a primeira reportaxe analizada, ata 2013. Tamén vemos aí a temática moi variada, pero predominan tamén cuestións de carácter medioambiental, aínda que tamén destacan moitos aspectos sociais, culturais, relacionados co tempo, neve, temporais de frío, de vento, de choiva, relacionados tamén coa etnografía, cos incendios, e en menor parte tamén co turismo. Que vamos a ter nesta mirada interceptada? Que paisaxe nos debuxan dos Ancares estes xornais? Van a debuxar, sobre todo, 4 imaxes principais. En todas elas vai destacar a linguaxe empregada. E van a, sobre todo, resaltar os elementos máis anecdóticos e os elementos máis rechamantes. Temos, por exemplo, unha imaxe histórica outra de poboacións medievais e de povos illados, que aquí non me vou a deter por cuestións de tempo, pero temos aquí algún exemplo recollido nesas citas. Aquí as pallozas dos povos son o reduto último da máis cruel e dramática endogamia. Na liña, se vos fixades, co que falábamos anteriormente da lenda negra. O sea, que van en paralelo estas miradas formais ou as publicacións que saen no ámbito formal con moitas das noticias que saen sobre os Ancares nos xornais. Illado durante séculos, aínda perviven a súa natureza bravía e as súas formas de vida protohistóricas. Fixadevos na data, estamos aquí a falar todavía do ano 1998, tamén se fala de poderosa arquitectura das Picos de Ancares, ou 20 cousas que vos non creeríades, xa no propio titular chamando a atención do espectador, moitas veces movéndose nunha liña que roza, se non o é xa, o sensacionalismo. Como non me podo deter por cuestións de tempo en todas elas, vamos a falar precisamente, ou a modo de exemplo, dun xeito moi breve, das paisaxes virxes, que debuxan estes medios de comunicación ou que debuxaron ao longo das últimas décadas estes xornais sobre o territorio dos Ancares. Que din? Pois detense sobre todo neste tipo de imaxes, de paisaxes virxes que xa evoca unha serie de ideas. Falan de montañas de cumes suaves, escarpadas ladeiras, paisaxes fríos e desolados, aldeas escondidas en vales, un manto de neve no inverno e unha festa de regatos e ríos de purísimas augas. En primavera e verán, despois virán as paisaxes virxes. As curvas empenteantes entre as ladeiras dunha serra castigada pola dureza do cru inverno. Fixadevos o que vos decía dese linguaxe que utilizan, que as palabras tampouco son neutrais en moitos casos. Entre tanta natureza salvaxe, as aldeas escóndense recelosas, mirando os vales e os veciños que viven tranquilos, aferrados ás súas costumes e alleos ao devir do tempo. Estamos a transmitir moitas ideas con esta serie de palabras. Ata este rincón de Galicia hai que chegar con ganas de percorrer as súas entrañas, por sendeiros sinuosos que se adentran entre bidueiros, entre carballos, entre cereixos, nogais. E non é difícil que saia ao paso o grito ronco do Urogalo, todo un símbolo dos Ancares. Están a marcar tamén símbolos, como os que vimos na fotomontaxe anterior. E fixadevos que son moi recentes, algunha noticia todavía do ano 2003. Engádense a estas paisaxes virxes, esta paisaxe natural, cando falan dela, elementos do clima, que tamén dan moitos matices e dan moitos xogos xornalistas para, desde moitas veces unha linguaxe quizás un pouco literaria, vender este territorio ou captar a atención do público, porque ao final tamén tanto os xornalistas teñen as súas propias ideas prefixadas, a súa propia percepción do territorio, pero tamén responden a determinados intereses. Despois dunha penosa e longa marcha entre a neve, monte arriba, o sendeiro de ferradura borrado totalmente e a ventisca e o silencio azotándonos a cara. Ese longo rosario dos montes malditos,
dos povos perdidos que a neve e o medo sepultan como a mortos durante 2 ou 3 meses ao ano. Recorríamos os Ancares, uns montes ásperos e monumentais, abrumados polo sol vertical. Pasábamos o atardecer polas brañas altas, polos camiños verdes que as sombras ian conquistando. Mentres o vento dos cerros metía nos nosos oídos un lixeiro siseo, como se estivese mandándonos calar. Hai moita xente que esta é a imaxe que ten dos Ancares. Pois porque leu estas noticias, porque nunca se chegou a este territorio, entón a percepción que ten de moitas realidades, de moitas vidas, de moitos lugares, é a que recibiu ou da información que leu, dos coñecementos que lle transmitiron. É importante contrastar estas dúas miradas, parecíame a mí, como veciña dos Ancares, que era importante tamén poñer de manifesto tamén dunha vez cal era a mirada vital, a da poboación local, que pensaban, cales eran as súas percepcións, como entendían eles a paisaxe. Porque moitas veces iso que sucede que dende dentro do territorio coñeces todos estes discursos, porque moitas veces chegan investigadores, preguntas, axudas, ou chegan moitos políticos que van a poñer en marcha moitos plans, moitas medidas para o desenvolvemento do rural, e unha vez que pasan as eleccións ou unha vez que publicaron o seu libro, ali poucas veces volve a aparecer ninguén. E a poboación rural que vive día a día nesos territorios ten outra percepción da súa paisaxe, ten outra relación, e moitas veces non foi tido en conta. En moitas desas políticas que se están poñendo en marcha, desas catalogacións, desas leis das paisaxes que se están a aprobar e a desenvolver, non se ten en conta esta mirada interna da poboación local, que ao final é sobre quen recaen todas esas medidas e todos esos programas para ben e para mal. Entón, esta mirada vital é a menos coñecida, é a mirada máis esquecida ao longo do tempo, pero tamén se considera que é a máis importante. Extraese de moitas entrevistas, de conversas, de enquisas, de 4 anos de investigación para esa tese doutoral, que aquí, xa vos podo traer unha mostra. O que se extrae co home aquí é parte da paisaxe. Unha paisaxe que está altamente humanizada, a pesar de que se fale de paisaxes virxes ou de natureza salvaxe, unha paisaxe moi antropizada, que está construída polos veciños ao longo do tempo, e destaca aspectos descoñecidos para as outras miradas, porque outorga significados moito máis profundos, porque conflúen os elementos físicos e naturais do territorio con as experiencias persoais, con os recordos, con os sentimentos, con coñecementos que teñen que ver tamén moitas veces con a gobernanza popular, con usos e manexos do territorio, con aproveitamentos dos montes. O territorio dos Ancares foi aquí, e isto tamén é importante, non só modo de vida, un estilo de vida como pode ser o dun neorrural que lle gusta o estilo de vida. Aquí foi modo de vida, pero tamén foi medio. A paisaxe foi modo e medio de vida para a poboación do rural. E describe, polo tanto, lugares e vidas moito máis complexas das que podíamos chegar a alcanzar con as miradas anteriores. Esta diapositiva é unha síntese da paisaxe dos Ancares nas últimas décadas a través da mirada vital. O paso do pan negro de centeo ao pan blanco de trigo. E tampouco son triviais os adxetivos, non son gratuitos. Supón un cambio de vida moi grande desde estes tempos pasados dos que comezaremos a falar agora de mediados do século pasado, a través desos tempos de mudanzas onde imos ver como se pasa dese pan de centeo ata chegar ao tempo presente ese pan blanco, a través de moitos aproveitamentos, de moitas vidas, de moitas tradicións, de moitas experiencias. Entón, isto parecíame que sintetizaba moi ben esta mirada vital e esta paisaxe das últimas décadas. Como comeza isto? Pois nos tempos pasados, estamos a falar aquí de mediados do século pasado, en torno aos anos 50, onde a vida se organizaba alrededor das actividades do campo, das labranzas e tamén alrededor do tempo meteorolóxico. Principios do verán, por exemplo, recollíase a erva, en agosto recollíase o centeo, en setembro as patacas, a leña por inverno, sembrábase o pan, rozábanse os soutos, tamén era o tempo da feira do San Miguel para ir vender as varas de abeleiros, a feira de Navia para varexar os castañeiros e andar polos soutos, o outono era o tempo das castañas, o inverno chegarían o tempo das matanzas, e na primavera había que sacar o esterco, había que arar as terras, había que sembrar as hortas. E ao longo do todo o ano había moito gando que atender. Estaban as beceiras de cabras e de ovellas, estaban tamén as vacas soltas no monte, incluso os porcos moitas veces nos soutos desde que se apañaban as castañas. Tamén había moitos vales e moitas polavilas que tamén formaban parte importante desta paisaxe. Porque nesas polavilas, nesas reunións que se producían as noites nas casas, é onde se producía a transmisión de coñecementos entre distintas xeracións. Convivían nestas polavilas nenos, adultos e maiores. E aí socializábase e aí formábase tamén os máis cativos. A modo de exemplo, como non me podo deter en todas estas cuestións,
trouxen aquí o pan como elemento simbólico, retomando esta diapositiva que puxemos antes. Para poñer un exemplo, todas estas actividades que supoñían un ciclo de aproveitamentos integral e supoñían tamén o reflexo de moitas vidas e de moitas experiencias. Comezaba aquí, con as searas, traballar as searas no monte, cabalo monte, abonalo, con un proceso moito máis complexo do que vou explicar, cavando no monte, preparando o terreo, abonando, tamén había que pichalo porque había gando solto e despois sembrando o gran. Dependendo de como viñera o tempo meteorolóxico, pois había 3 variedades de gran, pois unha en setembro, outro por outubro, novembro, ou o serolo, que era unha variedade que se sembraba xa no inverno se antes non viña tempo para sembrar. E permanecía aí ao longo de todo o ano e cando chegaba agosto segábase, deixábase secar nas searas, pero tamén nas airas, onde se mallaba coa axuda dos veciños. Aquí estamos introducindo tamén moitos elementos do patrimonio, moitos elementos culturais. Estamos a falar das airas, estamos a falar dos malles, estamos a falar dun tipo de actividade. O pan, unha vez que se mallaba, separábase a palla do gran. A palla boa servía para teitar, estamos falando tamén de pallozas, de patrimonio arquitectónico, e a palla mala servía de cama para as cortes, para o gando. O gran, tamén o gran malo, dábase de alimento para os porcos, que despois enlazaría coas landras e coas castañas ata chegar ao San Martiño. E o gran bo gardábase nas huchas, que temos aquí, dentro dos hórreos que temos aquí, máis patrimonio destes territorios, ata que se facía necesario ir ao muiño, temos aquí unha imaxe dun muiño, para moelo e para poder facelo pan. Tamén, cando se ia moer, o gran era como moeda, moita xente, como mellor non podía pagar ao muiñeiro ou incluso a carpinteiros e ferreiros, o gran era unha moneda de pago para carpinteiros, para muiñeiros. Unha vez moídas a fariña máis mala tamén se daba por os porcos, por a engorde, e a fariña máis fina é a que se utilizaba para cocer o pan. E temos aquí unha imaxe do pan, dese pan negro de centeo, que era tan típico ou tan simbólico, precisamente un dos símbolos que non aparecían nas outras miradas, deste territorio, desta paisaxe, destas vidas. Moitas destas tarefas remataban sempre con bailes, con festas, con merendas de todos os veciños que participaban. Tamén era un espacio de socialización, de folclore, de festas populares. E cando non se daban esas situacións, entonces tiñamos a lareira e a vida ao redor das cociñas destas polavilas que comentaba anteriormente. Polo tanto, a paisaxe que tiñamos, a imaxe da esquerda, cambiará, mudará, desde esos tempos pasados hacia outra imaxe nos tempos presentes. Que se ve claramente o impacto visual, esa paisaxe visual que temos aí, as searas amarillas que debuxan uns cores dourados e unhas texturas diferentes tamén na paisaxe. Respecto da paisaxe actual que temos agora, onde aínda se perciben esos terreos que foron cultivados pero que xa se ve que están abandonados e que van de monte, que tamén vai ser importante. Entramos, por lo tanto, nos tempos de mudanzas. Que cambios se produciron? Como chegamos desa paisaxe de searas, de dourados, a esta outra paisaxe máis actual? Estos tempos de mudanzas, sobre todo, a partir, como recollo aquí dun veciño de Rao, comezou a despegar o mundo sobre os anos 65 ata 70. Ata aí, todo era igual que 100 anos antes. E que cambios se produciron na paisaxe? O éxodo rural, máis do 70% da poboación, perdeuse nestes concellos dende 1950. Vai a ser moi importante. Non queda quen coma, nin quen traballe, nin quen atenda a todos estes aproveitamentos. Vai se reducir, polo tanto, o traballo comunal. E vai haber un abandono progresivo dos montes e dos seus aproveitamentos, porque non eran simplemente as searas, senón que eran, pois moito máis, había que recoller folla para as cabras na primavera, dos rebolos albares, e tamén se recollía a folla dos outos para a cama, as landras das bellotas tamén para dar aos porcos. Entón, había unha serie de aproveitamentos moito máis complexos do que podemos falar hoxe aquí. Desaparecen tamén as polavilas e vai a ser moi importante que comezan a entrar ingresos regulares en moitos fogares. Isto vai a supoñer cambios na alimentación, vai a supoñer tamén cambios na paisaxe visual, porque chega a luz, e tamén cambios na paisaxe sonora, chega a luz, chega a auga ás casas, chegan electrodomésticos, vamos a ter neveiras, conxeladores, nos que xa a típica matanza que se conservaban os alimentos pois en salgado ou afumado, agora xa podemos conxelar. A nevera tamén vai permitir que se introduzcan alimentos como pescado ou como determinadas froitas que ata agora non había. E cambios na alimentación porque non é só que se deixe de cocer o pan, que se empeza a comprar, senón que tamén se empeza a comprar o leite, polo tanto, determinado tipo de gando xa non vai ser necesario ou xa non van a ter en moitos fogares. Iso tamén vai a ter a súa representación, tamén se vai a ver reflectido na paisaxe.
esos cambios na paisaxe social que tamén teñen a súa correspondencia na paisaxe visual, por este abandono progresivo de searas, pero tamén de prados de sega, das beceiras que tiñan todo o monte pelado, como recoñecía algún veciño, que había, eran todo campas verdes moi guapas, os bosques que van encerrando os povos e tamén van pechando os camiños, cada vez hai menos gando solto nos montes, hai menos quen roce os soutos, nin quen recolla as landras, nin a folla, nin o estrume. As silvas van a invadir todo este patrimonio arquitectónico de ouriceiras, de muiños, de ferrarías, de lavadoiros, de albarizas, de cortiños, incluso pontes. Tapas a pedra pola influencia de moitos emigrantes que marcharon e cando volven, porque é símbolo, enténdese que é como un símbolo do atraso. Tapas a pedra, tapas a madeira, os corredores das casas tamén se van abandonando. E a medida que chega a auga e que chega a luz, os povos van a ser visibles pola noite, cousa que ata agora non se producía, tamén vai a ser unha cuestión importante dentro da paisaxe visual, e tamén se asfaltan os camiños, ata agora eran de terra, agora vai chegar o gris asfalto, que non serviu para dinamizar estes territorios, senón que serviu para que moita xente marchara. E aquí tamén vai ser importante unha cuestión que é o abandono administrativo, ou a sensación de abandono que sinten e sentiron e siguen sentindo moitos destos habitantes por parte das administracións, que sempre foron esquecidos. De feito, moitas destes accesos a moitos povos, incluso moitas destas pontes de traídas de auga ás casas, fixeron a seus propios veciños, con remesas que chegaban dos emigrantes, con diñeiro que poñían eles mesmos, ou con axudas moi puntuais da administración, ou nin sequera eso. Entón, temos cambios na paisaxe social, na paisaxe visual. Como podemos ver aquí, bueno, pues temos aquí unha mesma imaxe onde vemos como estaban cultivados prados de sega, cortiñas, hortiñas, tamén algún searo, e como esa paisaxe agora vai toda de monte e vai cambiando e invade o bosque. E esas silveiras, ese monte que tamén se vai facendo dono de moito dese patrimonio construído, dese patrimonio arquitectónico, ou incluso desas albarizas que estaban perfectamente integradas no territorio cando aínda non existían leis da paisaxe, nin catálogos de integración paisaxística, pero van quedando en ruínas e pouco a pouco van desaparecendo. E temos tamén cambios na paisaxe sonora durante estes tempos de mudanzas, porque non queda o gando. Agora son os tractores, as segadoras, a maquinaria agrícola que vai introducindo novos sonidos no territorio. Tampouco hai festas, nin pola vilas, non quedan mozas cantando nos ríos, nin lavadoiros, nin fontes. Isto supón como chega auga ás casas, aparte de que non hai xente, xa non se fai necesario ir a eses sitios para lavar a roupa, porque tamén hai lavadoras, hai electrodomésticos. Entón tamén se perde esa parte do patrimonio cultural, pérdense esas cantigas, esos lugares de socialización que eran os ríos ou que eran as fontes. Tampouco hai nenos xogando polos camiños, en xeral non hai rebumbio de xente. E o que vai predominar nestes tempos de mudanza, según nos vamos acercando ao novo século, é un silencio, neste caso, iluminado, porque tamén chegou a luz. E chegamos ao tempo presente. No tempo presente, a paisaxe segue a ser un reflexo das características do rural, como foi a toda agora. Son das características do rural que son as mesmas características de fai 2 décadas, de despoboación, de avellentamento, despois de decenas de informes, de decenas de diagnósticos, de estudos, de múltiples programas e plans de desenvolvemento, de propostas que se repiten e que ao final van case sempre na mesma dirección, o medio rural segue a despoboarse. Desenvolvemento rural, decía un xerente de desenvolvemento da zona, desde Madrid, xa non digo desde Bruselas, porque se expoñen cousas que despois sobre o terreo son moi complicadas de poñer en marcha. Non se entende o mismo por desenvolvemento rural nos Ancares, no territorio, que se pode entender aquí en Santiago ou en Madrid ou en Bruselas. Eso vai ser importante a hora de xestionar o territorio. Tamén as políticas de protección da natureza, que como vimos eran as que predominaban estas miradas, estas paisaxes, nas outras miradas predominaban estas paisaxes medioambientais, estas políticas de protección tampouco conseguiron dinamizar o territorio nin o texido económico e social. Por qué? Porque responden ás demandas da poboación urbana, non da poboación dos Ancares. Os povos o que trouxeron foi restriccións e, sobre todo, moito papeleo. Os cartos gástanse polo camiño e o medio rural vivo está lonxe de ser unha realidade. Decía un secretario de Gandeiros en relación con todo este papeleo que en moitos sectores, precisamente na gandería, o tema do papeleo era exagerado e cada vaca tiña unha carpeta de 8 tomos. E iso era así. Tamén decían que había moita xente vivindo dos Ancares e moita xente vivindo ben dos Ancares por estes plans de desenvolvemento, por estas medidas de protección da natureza, xente vivindo ben dos Ancares ou gracias aos Ancares sen haber pisado nunca este territorio.
Que queda, entón? Queda certa reforestación de pinos, a marxe das características do rural que falamos, de despoboación, de habilitamento, de moita burocracia lenta, excesiva, dunha falta de adaptación dos servizos. Queda certa reforestación de pinos, que podemos apreciar aquí nesta imaxe. Tamén quedan pastizais nos cumes alombados. Quedan pequenos desbroces para o gando vacún, que agora xa non é para o autoconsumo, senón que é para a venda de carne, e tamén quedan algunhas hortas de policultivo. Porque aínda queda xente, non nos temos que olvidar de que aínda queda xente no rural, a pesar de que a tendencia é que cada vez vayan a menos. Van a menos, e o que sucede, como dicen moitos veciños, é que eles van a menos e tamén a paisaxe porque vai todo de monte. A despoboación e o abandono administrativo e tamén social son parte destacada da paisaxe actual. As aldeas volven a quedar a escuras porque xa non queda xente e tamén porque cambiar unha bombilla xa é a precio de ouro. Poñer unha bombilla en algún destes povos que está moi lonxe era moi costoso, como recoñecía algún dos alcaldes, pois porque había que pagar o seguro do coche, un non pode ir só, entón sempre tens que buscar de facer outra cousa, porque se tes que ir desde San Román a Piornedo cambiar unha bombilla, xa esa bombilla a precio de ouro. E cambian tamén as cores da paisaxe, aínda que agochen pois unha realidade moito máis diferente. Que sucede? Co monte invade todo, incluso os povos, como se pode apreciar aí, e homoxeneiza a paisaxe. Que pode parecer, non sei, o mellor para algunhas miradas, bosques virxes moi profundos e de gran beleza, pero en realidade se facemos zoom o que temos é isto, un bosque mesto e cheo de matogueiras, camiños pechados, fincas sin limpar, soltos sin limpar, e pechados os camiños para persoas, para gando e tamén para a fauna. Desaparece tamén o patrimonio inmaterial e aquí a toponimia é un exemplo moi característico de todo iso. E que sucede? Pois que a paisaxe tamén cala, perde a memoria do lugar. Polo tanto, non hai unha aposta decidida polo medio rural. O territorio é o mesmo, pero a paisaxe cambia en función das miradas que van a destacar uns ou outros elementos. Vanse a poñer as miradas externas e as percepcións parciais, urbanas e medioambientais fronte aos aspectos sociais e a realidade cotiá do territorio dos Ancares. As políticas de desenvolvemento rural e de protección da natureza non alcanzaron os obxectivos previstos. Os xestores históricos do territorio, os verdadeiros artífices e creadores da paisaxe, que son os veciños, non son escoitados nin son tidos en conta en prácticamente ninguna destas políticas. De xeito tal que xentes e montes seguiron o camiño iniciado a mediados do século pasado, cara ao abandono do rural e da montaña entendida como un espazo de esperanza e como un espazo tamén de vida. E co abandono do rural perdense ecosistemas, perdense valores, recursos patrimoniais, empobrecese a paisaxe, pero tamén a sociedade. E así o monte queda a merced de algún lume voraz entre cuxas lapas bramará o bosque chamando inutilmente por aqueles que o coidaban e que xa non están. Moitas gracias. Moitas gracias a Vanessa Fernández por esta visión tan completa dos Ancares a partir de 3 miradas, atendendo especialmente á última, a mirada vital que na publicística normalmente non é a máis presente, non? Nas políticas, desde logo, non é a máis atendida. Bueno, está moi ben esta imaxe do pan, non? Do paso do pan de centeo ao pan de trigo. Todos os xeitos, bueno, o comer pan de centeo no antigo réxime non deixaba de ser un privilexio porque era máis apreciado co millo. Así que neste aspecto os da montaña tiñamos ventaxa sobre os mariñaos, non? Comedores de millo, o que era un cereal socialmente menos valorado. Bueno, isto é un comento a modo de anécdota, pero é certo, non? Ora imos ter un descanso dun cuarto de hora ás 12:15. Comenzamos ca última conferencia do Iago Seara. Gracias.